Bos días. Vamos a comezar o pleno extraordinario e ordinario ao mesmo tempo, tal e como temos falado os voceiros dos grupos políticos do mes de decembro. Temos conectado telemáticamente a Teresa Varela. Hola, Teresa. Ois, non? Vale. Vale, moi ben. Pois vamos a comenzar o pleno. O punto primeiro é a aprobación, se procede a acta número 14, da sesión ordinaria celebrada o 28 de novembro de 2025. Hai algunha alegación ou suxerencia? Se non, pasamos a votar. Votamos. Votos emitidos 20, a favor 20, máis un telemático 21, queda aprobado por unanimidade. Imos co punto 2, expediente, decretos da alcaldía. Dar conta ao pleno, ten a palabra o señor secretario. Buenos días a todos. O señor presidente dá conta da relación de decretos que disponen de data da última convocatoria, desde o día 25 de noviembre, o número 955, hasta o número 1118, que corresponde cos xoves pasados. Quedan enterados. O punto 3 é un expediente de corrección de erro relativa á dación de conta do informe de morosidade e período medio de pagamento do Concello de Lalín e do Padroado Cultural de Lalín correspondente ao terceiro trimestre do 25. Veño a palabra, Paz. É unha corrección de erros que habíamos dito 20 días e son 9 días, houve un erro no cálculo, entón por eso está aquí o señor tesorero e máis a señora interventora. É unha corrección de erros. Puñemos co plago a proveedores que eran 20 días e son 9, máis ou menos. 21,99 son 9,69. Eso, 21. Habíamos dito que eran 9,84 e son 13,89. Ben, votámoslo xa directamente, non? Votámoslo. Non hai que Non, é votar. enterados, isto é enterado. Sí. Aquí puñe expediente. Vale. O punto 4 é o recoñecemento extrajudicial de créditos número 42. Ten a palabra Maripaz. Sí, bueno, este expediente que traemos será o penúltimo e é a relación de facturas do SAF. Como saben, pois xa está o contrato, xa está firmado, xa se lle dou traslado á empresa e este expediente o importe son 137.293,94. Nada, non teño nada máis que engadir e perdón que non din os bos días. Ben, tedes alguna intervención? Votámoslo entón. Votamos. Eu a favor. Ou perdón, abstención. Sí. Vale. Despois da abstención. Como querades, entonces paso a por alto. Sí? Eu estou dando aquí e non me marca. Pablo, ti non votaches. O mencionarei. Paz, ti non votaches ou non Ai, sale? perdón. 20 votos emitidos, 14 a favor do Partido Popular e o Bloque Nacionalista. Vale, por cambiado logo aí. Ariana tamén votado a favor. Paco, dalle ti, aí está. Ben. Votos emitidos 20, a favor 12 do Grupo de Goberno, 4 abstencións de Compromiso, 3 votos en contra do Bloque, do PSOE e 2 votos en contra do Bloque. Queda aprobado por maioría. Sí, vete tranquila. Aquí se leu mal, César, imputeille o punto 3 a votación. Pois tampouco vades a intervir neste punto. Sí, pero eu imputeillo aquí. Dime, Paco, que non vades a intervir ningún neste punto. Non hai problema. Entonces, eu tampouco fago unha exposición. Ben. No modificación puntual. Non, vale, perfecto. A ver, espera.
Expediente de modificación de puntual, modificación puntual de RPT 2026. Ten a palabra a concelleira delegada. Ben, pois agradecer a confianza depositada dos grupos políticos que conformamos este grupo de goberno, que nos acaban de trasladar que non van a intervir neste punto. Eu simplemente indicar que este punto que hoxe traíamos aquí forma parte do capítulo 1 e evidentemente xa foi exposto e foi debatido xa na mesa de negociación sindical, como así ten que ser previo a incluílo no orzamento. Entón, xa non teño máis intervención neste punto. Moitas gracias. Votamos entón. Votos emitidos 20, a favor 12 do Goberno, abstencións de toda a bancada da oposición. Compromiso, PSOE e BNG, e incluído a concelleira que está telemáticamente. Imos co punto 4, o punto 6. Punto 6. Moción do PP para solicitar á Confederación de Empresarios de Galicia ir da man coa Xunta de Galicia na reclamación ao Goberno do Estado do traspaso da gratuidade á AP53. Ten a palabra o voceiro Avelino Souto. Espera, Avelino, espera que non me... Alberto. Xa vai. Volveuse borrar. Ti tocache... Xa está, creo. Está daquela maneira. Tes a palabra, Avelino. Bos días a todos. Bueno, como poderían ver, pois esta moción que presentamos hoxe, que traemos ao Pleno, pois non vai contra ninguén, senón que vai a favor de Lalín, de Galicia e principalmente pois do interior de Galicia. E o único que ten é un principio básico, que é que queremos igualdade de trato. Creo que o que solicitamos é algo razonable e perfectamente defendible, que neste momento, se a Conferencia de Empresarios de Galicia está a reclamar con firmeza a gratuidade para a AP9, é lóxico, xusto e coherente que esa mesma reivindicación se estenda tamén para a AP53, que é a autoestrada que vertebra o interior de Galicia e que afecta directamente ao noso concello. Non queremos ser máis que a ninguén, pero tampouco menos. Se hai reivindicacións claras para o eixo atlántico, tamén debe existir para o eixo interior, que é Santiago, Lalín e Ourense. E, desde o punto de vista económico e empresarial, a mensaxe é clara. A AP53 é a AP9 do interior. Por elo, móvense diariamente traballadores, empresas, transportes, mercadorías, servicios, turismo e demais. E o que pedimos é que, se a Conferencia de Empresarios de Galicia entende que é con razón que a gratuidade da AP9 é clave para mellorar a competitividade empresarial, reducir custos e avanzar na cohesión territorial, entón é tamén totalmente coherente aplicar esa mesma lógica para a AP53. O contrario sería aceptar que hai territorios de primeira e territorios de segunda. E aquí quero ser moi claro, esta moción, e repito, non quere confrontar con ninguén, senón sumar unha reivindicación histórica, que ademais creo que todos os partidos, tanto desta corporación como a nivel autonómico, están de acordo. Así o manifestaron varias veces, tanto no Parlamento de Galicia como nas campaña electoral das autonómicas 2024, donde tanto o Partido Socialista como o BNG pois prometían esa gratuidade da AP53. Co cal, entendo que esta moción pois hoxe tamén sairá por unanimidade e reivindicaremos todos o mesmo, que é que xunto coa Conferencia de Empresarios de Galicia, co Parlamento de Galicia e tamén cos concellos afectados do interior de Galicia, pois reclamemos algo xusto, que é que se transfira a AP53 ao Goberno autonómico e que se libere a peaxe, como se fixeron con outras autovías como poden ser a AP7. E, por a miña parte, nada máis. Moitas gracias. Gracias, Avelino. Turno para o grupo da oposición. Ariana, ten a palabra. Bo día a todas e todos. Dicía o señor concelleiro
Avelino que non vai contra ninguén. Contra alguén vai a prórroga ata o 2048 que o PP e o PSOE permiten na AP9, ou contra quen vai iso? Exactamente. O que pasa é que a realidade é que dende a posta en funcionamento no 2002 do primeiro dos tramos da AP53 as peaxes foron subindo, é unha auténtica estafa, son económicamente inasumibles para os usuarios e para as usuarias e non está mal recordar que esta estafa, esta suba que vostedes fixaron legal, pois non está resolta e foi baixo os distintos gobernos, tanto do Partido Popular como do Partido Socialista, é dicir, co seu consentimento, que agora di que non van contra ninguén. Co acordo de investidura e o traballo que fixeron tanto Carme da Silva no Senado, a nosa senadora, como Néstor Rego no Congreso, conseguíronse rebaixas históricas, que son as que se están a desfrutar agora, non os desideratum do Partido Popular. Hai xente que vai e ven polo mesmo prezo que se fose só unha viaxe, pode volver gratuitamente, entre aspas, porque sigue sendo unha peaxe excesiva nas mesmas 24 horas, a xente que usa esa vía durante, o sea, máis de 20 veces ao mes, máis de 20 viaxes, aforran ao ano sobre 2.000 euros e, bueno, non sendo o agardado, pois sí que é unha grande mellora. E iso evidenciase no tráfico que hai na vía, porque, de feito, aumentou segundo os datos. E non estaría ben recoñecer tamén que o BNG, goberne quen goberne, di exactamente o mesmo. Exactamente o mesmo. O problema é que vostedes as reivindicacións fanas segundo goberne M. Rajoy ou o seguinte ou outra persoa. Entón, o que teño claro é que a xente non é parva, ainda que vostedes a queiran tomar por parva, porque eu ao final creo que vostedes non van saber, vai chegar un momento que non van saber que votar, porque non saben se están diante da pancarta ou detrás da pancarta, non o teñen moi claro con isto da AP9 e da AP53, porque teñen tela. E o que xa dicía, falando da AP9, pois vostedes son os artífices da prórroga da estafa da concesión ata 2048, que se recoñece que é ilegal. Entón, eu vou dar unhas palabras que dixo aquí o noso alcalde, que dicía, fai anos, creo que solo podremos aspirar a rebajar el peaje, porque su eliminación, si bien es una decisión política... Hostias, hablaba yo castellano. Te lo traducía el periódico. Me lo traducieron. Tiene que haber un fuelle económico que non hai. O sea, vostedes dixeron e tiveron a decisión política na súa man, no goberno, por exemplo, con Mariano Rajoy, estiveron ben caladiños. Polo tanto... Perdón, espera. Dalle. Que sexan sempre as mesmas reivindicacións, non se cambien segundo gobernes ou non gobernes, non se pode asubiar e cantar ao mesmo tempo, señor Avelino, porque ao final chega a ser un pouquiño ridículo escoitalo, defender cousas que puideron facer e que impuxeron noutro momento para as que non lle importou en absoluto os intereses da veciñanza. Entón, por unha cuestión de decencia e sentido común, eu creo que esta moción chega a ser ridícula e mesmo vostede, eu creo que se vía incómodo, segundo a miña percepción, defendendo aí é normal, nada máis. Gracias, Ariana. Turno para o PSOE, turno para Anxo Álvarez. Moitas grazas. Bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, dende o noso grupo queremos empezar polo esencial que nos apoiamos a reivindicación sobre as peaxes da AP53, pensamos que é xusta, compartímola, apoiamos calquera petición que sirva para corrixir este agravio histórico para a LIN, para o DEZA e para os miles de usuarios e usuarias que usan esta autopista a diario. Pero nós temos que criticar o oportunismo neste asunto. A AP53 non é gratuita porque no seu día se o quixo o Partido Popular. E o Partido Popular gobernou España durante moitos anos e non fixo absolutamente nada para corrixir esta situación. Eu non sei se recordan a Alberto Núñez Feijóo nas eleccións de 2009, meeting en Lalín, recolle a prensa. Feijóo prometió en Lalín una rebaja del peaje en un 50% a los usuarios habituales de la AP53.
ganou as eleccións con maioría absoluta, houve un goberno do Partido Popular no Concello de Lalín, houve un goberno do Partido Popular en Santiago e houve un goberno do Partido Popular en Madrid. E, ademais, o actual alcalde de Lalín naquel momento era presidente da Comisión de Fomento e senador en Madrid. Con todo ese poder de acción do Partido Popular, a rebaixa da autopista foi de 0 euros. Polo tanto, eu creo que convén recordar isto e convén non facer demagoxia con este asunto. Se hoxe hai un tramo de autopista gratuito é porque houve un goberno progresista na Xunta de Galicia. E se hoxe hai bonificacións na AP53 é porque hai un goberno progresista en Madrid. E terá razón o Bloque Nacionalista ao reivindicar o seu papel nestas bonificacións, pero o Partido Popular non. O Partido Popular é o único responsable deste agravio histórico. Entón, nós imos apoiar esta moción, pero temos que denunciar o oportunismo e criticar a demagoxia coa que vostedes utilizan este tema. Moitas gracias. Gracias, Anxo. Turno para compromiso. Miguel Medela ten a palabra. Bos días a todos e a todas. Bueno, pois, a moi ben, unha vez máis, traer unha moción falando da P53, tanto a rebaixa ou a eliminación do seu peaxe. Pero é certo que aquí, pois, desde que entramos nós no Concello do ano 15, pois, tanto pola parte do PSOE como pola parte do PP, pois vaise traendo mocións según estea gobernando quen estea gobernando, non? Vaise facendo unha presión según quen estea no Ministerio e quen non estea no Ministerio. Nós, no ano 2015, naquel caso Rafael Cuíña de alcalde, pois fomos a Madrid, reuniuse con Ana Pastor, a ministra naquel momento, para a rebaixa da autopista, non? Que ao final, pois, nada quedou, naquele momento estaba gobernando o PP, non se fixo nada, o sea que nós, desde o noso partido, vamos estar sempre a favor do que sea tanto unha rebaixa como unha eliminación do peaxe que beneficie a todos os usuarios que vamos á capital do país. Estaremos sempre a favor destas mocións que se presentan aquí. Nada máis. Gracias, Miguel. Turno para Belino Souto. Ben, pois sí que cambiaron o discurso desde que foron as eleccións, sobre todo por parte do Bloque Nacionalista Galego. Mira, señor Fernández, a verdade é que me fixo gracia porque, claro, dixo certas frases que nos atribuían ao PP estar detrás dunha pancarta, normalmente esos son vostedes, pero aquí en Galicia. Dixo vostede que non se podía asubiar e cantar, iso é o que fan vostedes. Aquí asubían e en Madrid, bueno, cantar tampouco cantan moito, mas vendinse iguana porque non lle fan caso ningún. Dixo vostede que facíamos o ridículo. Home, o ridículo casi o fixeron vostedes correndo cara a AP53 para ver se daban chegado antes co PSOE, para ver quen vendía as rebaixas, se o PSOE ou vos, e veña a correr dun lado para o outro. Iso é o que fixeron vostedes. Eu dixen que traía esta moción, creo que falei no mellor tono posible, da maior cordialidade posible, sumándome ao que propoñían vostedes en campaña electoral, que eran vostedes os que estaban propoñendo en campaña electoral que o que había que conseguir era a transferencia e a gratuidade da AP53. Iso era o que decían vostedes en campaña electoral. Xa vexo que agora cambiou e preferiron ir a cuestións de cando eu era un recién nacido. Perfecto. Seguro que eso lle soluciona moito da AP53 que vostede. E logo despois o señor Anxo fixo aí unha historia romántica co Bloque Nacionalista Galego, que esa relación tan romántica que non teñen en Madrid, hoxe tuvo aquí o señor Anxo con vostedes atribuíndolle grandes méritos. Bueno, mire, teñen que se sentir satisfeitos. En Madrid non lle fan ningún caso, aquí en Galicia ainda miran para vostedes e ainda lle sirven de comparsa. En Madrid xa sabemos que non. Entón,
Se queren votar a favor, pareceme estupendo. Aquí nós o que pedimos é, co que se está solicitando agora mesmo por parte da Conferencia de Empresarios de Galicia, que están tamén de acordo, é que se solicite a AP53 ao mesmo tempo que a AP9, que teñan o mesmo trato e que teñan un trato xusto. Se vostedes queren entrar na crítica e na confrontación, que foi o que fixeron nas súas intervencións, pareceme estupendo. Pero o que se reclama aquí é exclusivamente que se acompañe ao mesmo tempo que a AP9 a AP53. Creo que é de xusticia, creo que é o que vai a solucionar un problema e creo que é o que nos vai a facer máis competitivos. E eu non vou entrar en máis polémica con vostedes sobre este tema. Moitas gracias. Gracias, Abelino. Ben, pois para rematar, decirlle aos que me escoitades que todos sabedes moito da AP53, pero ninguén o viveu como vivín eu, porque non estabades aquí. Sencillamente por eso. Non porque seades máis listos ou máis espabilados ou o contrario que a nós. Simplemente que, pero ti non estabas aquí. Ti estabas en Lalín, pero aquí non. Creo que aquí quen podía escribir un panexírico da AP53 razonablemente acertado é un servidor, non por listo, sino porque era o único da corporación que estaba desde o minuto 1, desde o minuto en que se diseñou a AP53. Desde o minuto que se diseñou a AP53, a primeira reunión para o diseño da AP53 foi un servidor en Santiago, cando aínda non se falaba nada de autopista, nin autovía, nin nada polo estilo. Por lo tanto, a ver, é a culpa de que teñamos un peaxe caro, sabedes todos, absolutamente todos, como foi. Agora nós o que pedimos é exclusivamente, que é un motivo pola moción. Un día vexo na prensa que a Confederación de Empresarios que se ceba coa P9 exclusivamente e non menciona a P53. Ben, eu non quero polemizar, pero realmente o que lle digo é a Asociación de Empresarios, por iso fixemos esta moción, que nós tamén existimos. É que cando falen da AP53, por favor, que vayamos da mao, cando se fale da AP9, que vayamos da mao a AP53. Eu mandei unha carta ao presidente da Confederación de Empresarios, xa me contestou e xa nos dixo que nos iban ter presentes nas súas oracións. Non sei se as oracións valerán pa moito ou valerán pa pouco, pero que nos iban ter presentes nelas. E así imos facer. Simplemente esta moción é para dicirlle a Confederación de Empresarios de Galicia, non é para dicirlle ao PSOE, nin ao PP, nin ao Bloque, é para dicirlle a Confederación de Empresarios de Galicia que cando falemos de supresión ou reducción de peaxes en Galicia, se teña en conta a AP53 exactamente igual que a AP9, nin máis nin menos. Así que eu creo que con isto podemos dar por concluído o debate, que non ten máis enxundia que o pleno do Concello de Lalín lle diga a Asociación de Empresarios, porque é certo que se leva falado da AP9 moitísimo antes que a da AP53, por razóns obvias, son unhas concesións anteriores, pero se agora vamos no paquete, pois bendito sea Dios. Eu confórmome con que a AP53 teño o mesmo trato que vai ter a AP9, nin mellor nin peor. As vicisitudes que vai ter todo este conflito da P9, da P53, de pasar ya a Xunta de Galicia, de reducir a peaxe, de suprimir a peaxe, todo eso ben motivado sempre polos grupos que non están gobernando. Entón, cando nós somos a oposición, pedimos ao goberno que o faga, cando a oposición sodes outros, pedirlle ao goberno que o faga. Así que a P53, a mí non me cabe duda de que cando o goberno PP, que algún día, máis pronto que tarde, gobernará, non vai a despensar que eu non vou reivindicar a supresión da peaxe da AP53, porque gobernan os meus. Non teñades ninguna duda que a vou reivindicar exactamente igual que agora. Que a diferencia de que farino por unha canle interna e, ao mellor, non fago tantos aspaventos por fora, por razóns obvias. E agora, pois, obviamente, que somos nós o grupo que somos a oposición en España,
pois facemos esa reclamación á Asociación de Empresarios, que ao mesmo tempo está reclamando ao Estado esa supresión. Así que cada un, como fala da feira, según lle vai nela, nós nestes momentos falamos da feira como estamos falando, e cando nos toque falar de outro xeito, pois falaremos de outro xeito, e ustedes falarán tamén de outro xeito. Asegurolles que cando o Partido Popular goberne, cando haxa un ministro do PP en Madrid de Fomento, eu non creo que tarde un mes o Bloque e o PSOE en meter unha moción recordándonos o que existe con respecto á P53. E eu entendereino. Así que ese xogo político vai non haber, pero a que lle vai tocar, asegurolles que lle vai tocar ao Partido Popular arreglar o da peaxe da P53 a da P9. Pareceme a min que lle vai tocar. E o presidente Feijóo, como esperemos, pois vai ter difícil dicir que non. Moi difícil. Así que confiemos en que a cousa vai para diante, e o gallá, que para nós vai nos facer moito máis competitivos que a P53 este sin peaxe, porque o propio presidente da Xunta tamén reivindicou que a P53 non tuvera peaxe. Por lo tanto, como estamos todos de acordo, en canto que se poida, o goberno de turno por farao. E, mentres tanto, irán facendo reducións, etcétera, etcétera. Porque ese é o que se pode facer nos momentos que se poden facer. Así que confiemos en que o Bloque, que agora foi chave co PSOE, pois, se goberno PP, o Bloque non creo que sea chave. Por lo tanto, en vez de pedir o Bloque, pedirímoslo nós internamente. Pois moitas gracias. Vamos a votar entón. Votos emitidos 20, a favor 19, 18 presentes máis o voto de Teresa Varela e 2 abstencións do Bloque Nacionalista Galego. Queda aprobado por maioría. Imos co punto seguinte, moción de compromiso por Galicia solicitando a comparecencia do alcalde ou concelleiro que se designe para dar conta sobre a demanda da Amendoa Central. Queda retirada a moción para o próximo pleno. Imos co punto 8, moción do PSDG-PSOE para solicitar a declaración de reparación e recoñecemento para concelleiros e funcionarios do Concello de Lalín represaliados tras o golpe de 1936. Ten a palabra Anxo. Para defender. Moitas grazas. Vamos a ver, nós traemos hoxe unha moción para pedir a este Goberno que solicite ao Ministerio de Memoria Democrática a declaración de reparación e recoñecemento persoal para 7 concelleiros e 7 funcionarios do Concello de Lalín, que foron represaliados logo do golpe de Estado de 1936. Antes de nada, eu quero deixar claro que esta non é unha moción de partido. Hai represaliados que efectivamente tiñan militancia política, pero hai moitos represaliados que non tiñan ningún tipo de militancia política. Eran funcionarios, facían o seu traballo, ou eran concelleiros que facían o mesmo que estamos facendo nos aquí, exactamente o mesmo. Non eran persoas abstractas, eran veciños de Lalín, tiñan nome e apelidos, tiñan familias e tiñan unha vida por diante. Por lo tanto, creo que esta moción interpélanos a todos os que estamos aquí e a todos os veciños e veciñas de Lalín. Os nomes dos represaliados son Manuel Ferreiro, Jesús Golmar, Luis Frade, Antonio Jar, José Blanco, Marcelino García, Julio Calviño, Xesús Froiz, José Crespo, Benito Fernández, Eliseo Garra, Ramiro Granja e Fernando Goyanes. Entre estes nomes hai persoas que foron executadas logo dun consello de guerra ou dun xuizo sumarísimo sen ningún tipo de garantías, hai persoas que foron encarceladas, hai persoas que foron torturadas e tamén hai persoas que foron paseadas. E incluso hai algún caso, como de Eliseo Garra, que foi executado simplemente porque o confundiron con outra persona. Nós non pedimos ningún tipo de indemnización económica para as familias, non pedimos sancións para os responsables, simplemente pedimos que se recoñeza conforme
a Lei de Memoria Democrática que estes servidores públicos foron víctimas de persecución e violencia por motivos políticos, ideolóxicos ou de conciencia. Hoxe hai en Lalín un colexio público que leva o nome de Xesús Golmar, precisamente unha das persoas para as que hoxe pedimos recoñecemento e dignidade. E se Lalín foi quen de recoñecer a Xesús Golmar poñéndolle nome a un colexio público, creo que o mínimo exixible é que o Estado faga o mesmo reparando unha injustiza histórica, recoñecendo a súa dignidade e a das outras 13 persoas ás que hoxe damos voz con esta moción. Gracias. Gracias. Turno por agora que nacionalista galego. Ariana, ten a palabra. Grazas. Falábase na moción da illa de San Simón, onde estiveron algunhas das persoas citadas represaliadas, que nomeou agora o voceiro do Partido Socialista. E eu non quero deixar pasar esta ocasión para lembrar que fai relativamente pouco no Parlamento galego un deputado do Partido Popular, José Luís Ferro, este ano, no 2025, con datos de máis de 400 persoas que quedaron ali na illa de San Simón, dicía que nós teñamos constancia, tampouco sabemos que houbese mortes na illa de San Simón. Con esta xente estamos falando, non quero que se esqueza, e logo tivo que pedir disculpas, evidentemente, porque foiselle un pouquiño a mau. Falando da illa de San Simón, sí, por ignorancia, entre outras cousas. Entre ignorancia e silenciamento do que pasou no 36. Falando da illa de San Simón, banalizando, negando a verdade do sucedido ali, nunha prisión na que houve crueldade, na que houve torturas, traballos forzados e unha represión extrema, entre outras cousas. Ali estiveron, como xa dixen moitos dos citados nesta moción, nun lugar que ven de ser declarado lugar de memoria democrática polo Goberno do Estado tamén, pola insistencia e a nosa implicación dos nosos deputados e senadora nas Cortes. O PP viña de votar en contra en varias ocasións, de declarar a illa de San Simón como lugar de memoria histórica, porque, bueno, imagino que para vostedes non é prioritario respecto ás vítimas. E este pasado xuño tamén quero lembrar que o anterior alcalde da Estrada, o noso veciño, e agora conselleiro de Cultura, colaboraba a través da Consellería de Cultura na organización dun festival de bachata na illa de San Simón, un dos campos de concentración máis duro da dictadura. Esta é a seriedade coa que tratan este asunto. E na mesma illa de San Simón, a Xunta de Galiza autorizou a celebración dunha festa organizada por unha empresa por Samaín, cunha ruta do terror. E as familias, evidentemente, amosáronse contrariadas, pediron respeto e pediron memoria nun lugar pois onde a dor e o medo foi o día a día dos represaliados. Así que este é o nivel. Fai nada, en Extremadura o Partido Popular, con Vox, cos seus socios, poderíamos dicir, entón, derogaron a Lei de Memoria Histórica para cambiarla e chamarlle de Concordia, porque ao final vostedes, eu creo que o que fan é retorcer as palabras hasta puntos insospeitados e teñen que tragar, en moitos casos, máis ou menos coas exixencias que lles presentan para gobernar onde gobernan, transformando en moitos casos as vítimas en verdugos, tanto ten se é pola represión, chamándolle Concordia, tanto ten se é polo maltrato e a violencia de xénero, chamar violencia intrafamiliar, e igualando pois, vítimas e verdugos nas comunidades onde pactan coa extrema dereita para gobernar. Incluso disfrazan un xenocidio de guerra. Non sei que se revolve, señor Abelín. A ver, eu cando fala vostede do bipartito, que tamén era pequeno cando estaba o bipartito, pois escoito, non me queda outro remedio. Entón, pois é o que ten a democracia, que hai que escoitar. En todo caso, non quero que pase por alto que deberíanse eliminar todos os símbolos, referencias e denominacións do franquismo e da ditadura, tanto nos edificios públicos como nas rúas, e deberíamos facelo, porque, ademais de morte e represión, trouxo esa ditadura miseria a Lalín, e debemos ter consciente. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Turno para compromiso. Rafa, ten a palabra. Bo día a todas e a todos. Pois estamos absolutamente a favor desta moción, como non podía ser de outro xeito, de recoñecemento a veciños represaliados polo
réximen criminal do 39 ao 75. Non foron 4 días precisamente. E a min, sempre que se abren os debates sobre memoria histórica, hai determinado tipo de posicionamentos, como os que ben relatou a concelleira e deputada do BNG co que pasou precisamente coa cuestión da Illa de San Simón, que me proen bastante. Eu quero lembrar que a memoria histórica é necesaria, é xusta, é tardía, é educativa para as novas xeracións e, polo tanto, é absolutamente necesaria. Eu teño a honra de ser o primeiro alcalde da democracia que foi os actos de recoñecemento a Manuel Ferreiro, alá no cementerio, e que creo que debe ser unha tradición que debería continuar. Creo que sería necesario, deste xeito, este grupo propón, facer algún tipo de monumento ou placa de recoñecemento pois ao que nunca tivo que pasar, e pola reconciliación ante a barbarie de unha ditadura criminal. E, polo tanto, tanto o Partido Socialista como o conxunto da sociedade de Lalín sempre nos terá ao lado de reivindicar, recoñecer e lembrar aqueles que por cuestións ideolóxicas ou políticas foron paseados, foron asasinados por unha ditadura que seguramente nunca tivo, seguramente non, con rotundidade digo que nunca tivo que pasar en este país. E nada máis, moitas gracias. Gracias, Rafa. Turno para Avelino Souto. Ben, hoxe quero dicir con total claridade desde o primeiro momento que, por suposto, non imos votar en contra desta moción e que ninguén vai a negar o que pasou. Facémolo por respeto ás vítimas, ás súas familias e á nosa historia. Tamén é certo que non temos claro que aquí estén todos os nombres que tiñan que estar. Tamén quero facer un inciso. Señora Fernández, eu escoito, pero nunha moción que estaban falando sobre Franco, sácame 500 temas como a violencia de xénero, Extremadura, que non sei o que fixeron, pero o 60% dos extremeños acaban de votar por unha acción de centro-dereita. Así que non sei vostedes estarán moi equivocados. É que vostede me fale de pactos que van nas listas con Bildu, hombre, non quero entrar aquí noutros temas, pero sacan vostedes 500 céntrese do que estábamos a falar, porque senón desviamos o debate, falamos, cando queira facemos un monográfico sobre a violencia de xénero ou sobre os pactos do seu partido e do meu. Eu non teño ningún problema en facelo, pero outro día, non era hoxe o momento. Tamén quero dicir que esta moción, personalmente, e digo sinceramente, sin entrar en polémica, que tamén se presenta un pouco nesta voráxine que está o Goberno do Estado, que é facer un pouco de ruido e unha cortina de fume, porque cando non hai proxecto, hai moito relato. Queren abrir o que durante décadas estuvo pechado. E permítanme unha pequena reflexión. Cando eu era cativo, cando tiña 15, 16 anos, Franco non formaba parte da conversa diaria, non estaba na conversa dos adolescentes. Estudiábase no colexio como historia, pero non se utilizaba como se poñera a xente ou a xuventude, dependendo como se posicionaran, eran dun partido ou doutro. Non, condenabas a ditadura franquista, sabías o que se pasara na época de Franco, pero non se utilizaba para dividir a sociedade, que é o que se fai hoxe. Hoxe teñeno máis presente que nunca, porque vostedes non deixan de traelo unha e outra vez ao presente. E eu tamén lles digo, teñan cuidado, que tanto mirar polo retrovisor, calquera día acaban esfuchicados na cuneta. Iso é o que lles vai a pasar, de tanto estar mirando unha e outra vez ao pasado. E fano porque necesitan un enemigo, que xa sacou a señora Fernández, que é a ultradereita, e queren alimentar unha e outra vez a ultradereita, botando despois a culpa a nós, cando que a naxeran é vostedes. España fixo algo moi valente no seu momento, pechou feridas, desde xente como Manuel Fraga hasta Santiago Carrillo, que eran moi distintos, e chegaron á concordia e cerraron as feridas. Fixérono porque entenderon que ou había reconciliación ou non había futuro. E gracias a esta decisión España viviu moitísimos anos de convivencia, libertade e progresión. E ademais, con moitísima menos polarización que a que hai hoxe. E esos son os datos. Estamos nos niveles máximos de polarización da historia deste século. E iso están provocando vostedes unha e outra vez, polarizando todos os días con estes temas. E non é que aquí, se me dá para ir concluindo, alcalde, non é que aquí ninguén queira olvidar nada. Nós, por suposto, que condenamos todo o que pasou. Por suposto que se condena a represalia dos franquistas. Vostede mesmo dixo, aquí temos un colexio que recoñece a unha persona que foi represaliada. Nós non temos ningún problema a votarlle a favor desta moción. O que non queremos é estar todos os días no pasado. E vostedes saben porque están todos os días no pasado, porque non é porque lles guste, é que o presente non lles sai. Ese é o seu problema. Porque vostedes viven máis do onte que do mañá.
E, personalmente, eu creo que deberíamos vivir máis do mañá e do futuro. Nós condenamos todas as ditaduras. Condenamos o que pasou no franquismo. Condenamos o golpe do 36. Vostedes condenan todas as ditaduras. A de Venezuela, por exemplo, siguen estudando o caso. No monte. Ademais, agora estudan no monte a ver se Venezuela é unha ditadura ou non. Repito, nós vamos a apoiar esta moción. Que non quede ninguna dúbida que nós condenamos o que sucedeu nesa época oscura de España. Pero non imos participar no espectáculo este que fixeron, ou como nos 100 actos que anunciou Pedro Sánchez, que xa viron en que quedaron os 100 actos que anunciou Pedro Sánchez. Esa é a mellor demostración do que lle importa o franquismo ao goberno socialista. O mellor é o circo que fixeron ao longo de todo o ano. Eu remato, que creo que queda claro cal é a nosa posición. É dicindo que a historia debe servir para unir, e non para dividir, e moito menos para tapar a falta dun proxecto político. E, ademais, digolles unha reflexión. A historia pode agochar verdades moi incómodas. Tamén aquí en Lalín, verdades que ao mellor non gusta. Pero tamén lles digo que hai un presente que é moi claro. Que teñen a cesta da compra polas nubes, a vivenda inaccesible, a pobreza infantil en récords, e esta é da realidade da que non se quere falar. E seguramente estou eu errado, e agora, señor Anxo, xa ten vostede para decir na súa intervención que pena que destilo moito odio e, ademais, que deixe falar aos maiores que eu non estou capacitado. Moitas grazas. Gracias, Abelino. Turno para Anxo Álvarez. Bueno, moitas... Anxo, ten a palabra. Anxo, ten a palabra. Moitas grazas a todos polo voto a favor, moitas grazas a BNG e a Compromiso polo tono constructivo. É verdade que Ariadna meteu moitos temas nesta moción, falou de moitas cousas. Eu creo que as cousas que dixo son certas, pero vostede non meteu menos cousas. Aproveitou tamén para falar da cesta da compra, de Venezuela, da República Bolivariana de non sei que. Eu, como con este asunto parece que ten dúbidas, aclaro yo xa. Eu condeno a ditadura de Venezuela. Eu condeno. Non teño ningún problema. Queda aquí grabado e queda dito. Vale. Eu sí que lle quero responder algunhas cousas que dixo vostede. Mire, primeiro, se hai que engadir nomes, nós estamos a favor. Se vostede ten algunha sospeita de que houbo algún tipo de represaliado, se vostede ten algunha sospeita ou tal, que se traballe niso, que se hai algunha persona que por a súa ideoloxía de dereitas foi paseada ou foi axusticiada, nós non temos ningún problema. O sea, reclamamos isto para todos. Non é un tema que está pechado. Ni moitísimo menos. É que hai xente que ten as súas familias, a familiares seus, enterrados en cunetas. Non é un tema pechado. Como vai estar pechado eso? Vostede aceptaría eso? Que o seu avó este enterrado nunha cuneta? Ou que non sepa onde está? En serio? Despois dice que Franco ten que estar no colexio. E a segunda vez que o dice neste pleno. Que se estudia no colexio. Que hai que estudialo na escola. En que escola se estudia Franco? Ou en que instituto? Onde se estudia a historia do século XX? Onde se estudia a ditadura? Quen de aquí que estuvera nun colexio en Galicia ou nun instituto estudiou o franquismo? Quen? Vos dous? Bueno, esta resposta creo que vos retrata perfectamente os que decides que sí o que atendiades en clase. Perfectamente. Creo que vos retrata perfectamente. En todo caso, a memoria histórica é materia obligatoria en Alemania, en Italia, en Francia e prácticamente en toda Europa. E eu, bueno, para rematar, quedome con ese teñan coidado, que non sei se é unha amenaza, se é unha advertencia ou a que se refire. En todo caso, para rematar, gracias a todos os grupos polo voto favorable e especialmente a Compromiso e a Bloque Nacionalista polo tono constructivo. Moitas gracias.
Sí. Vamos votar a moción e vamos ter a festa en paz, que o Bloque Nacionalista Galego é experto en apoiar o que lle convén, como fai todo Dios, e en engadir temas que cree que son o seu bastión a hora de defender o seu proxecto político. E o PSOE, é o que podo dicir do PSOE. O PSOE neste momento é un partido en descomposición. Por lo tanto, que aquí os tres que están concelleiros aquí, que vos declarastes sanchistas, máis sin ningún tipo de dudas, e eu respeto, cada un pódese declarar o que lle dé a gana. Anxo, que ti recoñezas a ditadura de Venezuela non di moito cando o teu partido non a recoñece. Cando o teu partido non tuvo a decencia de felicitar a Corina Machado, que, polo menos, aínda que fora daquela maneira, pudo habelo feito. Entón, ti pertences a un partido que realmente ten serias contradicións con el, porque o teu partido nese aspecto non está dicindo o mismo que dis ti. E máis, sempre que pode, intenta protexelo. E intenta protexer cando se lle quere dar caña a ditadura de Maduro, o PSOE nunca está, nin se lle espera. Cando se lle quere facer algún recoñecemento para que poder, desde o punto de vista político, a nivel español, botarlle unha mau aos que están na oposición en Venezuela, que son os que ganaron as eleccións, o PSOE non está nin se lle espera. E utiliza todas as ferramentas que ten ao seu dispor no goberno de España para facelo. E agora mesmo o PSOE está vivindo un momento onde o que lle interesa é botar valores fora e meter temas de conflito adicionais. Obviamente, nós non vamos a entrar nesa discusión porque nos gustanos gobernar e gustanos sacar os temas que realmente lle interesan á cidadanía pa diante. Vostedes viven anquilosados no pasado e cada vez que lles apreta un pouco o cinto, salen con Franco e con todo o que ten que ver de redor Franco. E iso xa non é unha novedade, iso é un axioma, non fai falta demostralo. Cando o señor Sánchez se lle apretan as 40 e agora ten moitos motivos para telas apretadas porque tenos por terra, mar e aire, pois nese momento vai o PSOE, sexa a nivel municipal, sexa a nivel autonómico ou sexa a nivel estatal, e saca da chistera o mesmo de sempre. Algo que teña que ver con tal, que a idea de identificarnos ao Partido Popular con Franco, porque realmente é o que subyace nas súas declaracións. O sea, a vostedes importalles máis ben pouco moitas das cousas que din. A vostedes o que lles importa é que pensan que con eso fastidian ao Partido Popular. Ya non nos fastidian absolutamente nada, porque non temos nada que ver con Franco. Pero ustedes sí queren poñer ese fantasma e saben unha cousa, canto máis axitan ese fantasma, peor lle para ustedes. Porque, mira, cuidado ca dereita, que tal, vostedes son os principais facedores de que vos medre o que está medrando. Porque vos, se medrou o que está medrando, parte desa responsabilidade tena Pedro Sánchez. Non lle quepa menos dúbida. Poden dicir o contrario, pero é mentira. Que vos este medrando tanto é responsabilidade fundamentalmente de Pedro Sánchez e das políticas que quere facer para fastidiar o PP. Non é que queira facer as políticas, o que quere fastidiar o PP, e parecelle que así o fastidia. E tamén aí podemos meter tamén o Bloque Nacionalista Galego por outros temas. E é que o Bloque Nacionalista Galego sempre estuvo infiltrado, por así decirlo, dunha maneira moi activa no ensino galego. E tamén estou vendo que están conseguindo o efecto contrario. Os rapaces nunca tanto castelán falaron, algo pasa. E encima, en vez de facer apóstoles para a súa causa, están cebando
aos de vós. É dicir, o Bloque que estaba tan infiltrado na docencia en Galicia e que facían, aquí conocémonos todos, se alguén facía apoloxía da súa ideoloxía dentro dos mestres, eran os do Bloque. Os do PP non a facían. E os do PSOE tamén a facían algo, pero pouco. Pero os do Bloque sí que a facían. E como nos conocemos todos, podo afirmar eso. E resulta que o que conseguiron é o efecto contrario. Aquí algo está pasando neste país, porque conseguiron un efecto contrario. Entón, os principales facedores de Vox en España é Pedro Sánchez. E os principales facedores de Vox en Galicia é o Bloque, que manda a carallo. Pero eu que é? E eu afirmo eso con total rotundidade, porque así o creo. Podo estar equivocado, pero a verdade é que eu creo así. Ben, vamos votar a favor da moción polo que dixemos, e que quede claro que... No, a Corina Sá Machado é unha tipa que ganou é unha señora que ganou as eleccións, é unha señora que ganou as eleccións e que un dictador corrupto e desgraciado lle furtou a posibilidade de ten que estar escapando do seu país para ir coller o premio Nobel, tuvo que salir nunha gabarra por ali daquela maneira, entende? E iso é o que esa é a Corina Sá Machado. A Corina Sá Machado é a que ganou as eleccións e lle roubou o señor Maduro, é que o PSOE non o di. Bueno, sí, pero está claro. Non, é certo. Fáltame por votar ainda algunha xente. Teresa votou a favor. 19 votos emitidos, a favor 19 máis, como se chama? A favor 19 máis Teresa Varela, queda aprobada. Imos ca expediente, moción do BNG para a redacción dun proxecto técnico para a creación dun parque infantil cuberto na Plaza de Europa. Ten a palabra Paco Vilariño. Bo día. Ben, o motivo desta moción pois é pedir que o Concello de Lalín, pois, ademais en consonancia co que era o noso programa electoral, que levábamos esta proposta e tamén deixando avanzar o que era este mandato. Dando voz aquí a todos, eu xa me incorporo. Pois está... A ver, Paco, dalle agora. Ben, bo día. O objetivo desta moción nosa, como dicía, pois é precisamente dotar o que é o noso Concello dunha infraestructura que entendemos que é moi necesaria para o conxunto da ciudadanía, polo que supón como é a creación dun parque cuberto infantil, situado incluso, pero que efectivamente ese non sería o problema. Nos queremos con ubicación ideal sería a Praza Europa, porque desde logo a contorna ten as condicións para albergarlo, ten o espacio, sería optimizalo, facelo máis seguro, e que, polo tanto, é unha demanda da sociedade desde hai moito tempo e entendemos que nun concello como o noso, un concello con unhas condicións meteorolóxicas moi adversas no inverno, mais tamén non perder a perspectiva que no verán tamén tería moitísimo máis uso precisamente por estas características e entendemos que sería crear un espazo seguro e que sería unha aposta, ademais, pola conciliación, o benestar e tamén, por que non decirlo, e entendemos que ten que ir para ello, pola rehabilitación urbana. Por eso, é unha proposta que aquí iba situada, que se contemplara nos orzamentos do vindeiro ano. É máis que evidente que no apartado de investimentos non o levan.
a vostedes, efectivamente, os nenos e nenas nunca foron unha prioridade, ainda que tamén aquí non perdan a perspectiva de que os pais e nais tamén o solicitan, non? E que, polo tanto, creemos que é unha infraestructura moi necesaria e que, desde logo, facilitaría e dun modo máis inclusivo, non? O conxunto da sociedade poder disfrutar dun espacio así, os parques, os espacios infantís que temos, pois desde logo sempre dixemos que son escasos e sempre moi dependentes pois do clima que temos, non? Seguramente no inverno inutilizables por cuestións evidentes de frío e choiva, e no verán moitas veces por temperaturas excesivas. Por lo tanto, creemos que sería unha inversión importante, uns cartos perfectamente ben justificados, invertidos nalgo tan importante como isto, e, por lo tanto, facemos esta proposta. Gracias. Remataches, Paco? Sí. Sí. Moi ben. Turno de intervención para o Partido Socialista. Mario, tes a palabra. Grazas. Bos días. Eu quero comenzar esta intervención. Anunciamos que votaremos a favor desta moción que presentan os compañeiros do BNG para a creación dun parque infantil cuberto. Facémolo porque entendemos que esta proposta responde a unha necesidade real e evidente para as veciñas e os veciños de Lalín, pero tamén porque é hora de comenzar a convertir en oportunidades os espazos que a día de hoxe permanecen abandonados ou infrautilizados no noso municipio. Todos e todas sabemos que, especialmente no inverno, o tempo non permite que os nenos e nenas disfruten dos parques exteriores. É responsabilidade desta corporación ofrecer alternativas e non seguir mirando para outro lado mentre Lalín carece dun espazo coberto básico para o lecer infantil. Algo que moitas vilas, incluso máis pequenas, xa teñen resolto. E se hai un exemplo claro desta falta de planificación, esa é a Praza de Europa. Trátase dun espazo amplo, céntrico, accesible e con potencial suficiente para ser un verdadeiro punto de encontro social e familiar. Porén, hoxe está prácticamente baleiro, infrautilizado, até o punto que moitas veces semella máis un espazo residual que a unha praza pública pensada para a cidadanía. Non é razoable ter unha infraestructura así no corazón da vila sen un proxecto claro nin un uso definido. A creación dun parque infantil cuberto permitiría dar vida, actividade e seguridade a este espazo. E, por suposto, tamén compartimos a necesidade de estudar o peche nocturno, porque, se queremos actuar con responsabilidade, debemos protexer as instalacións públicas, evitar o vandalismo que, por desgracia, xa sufriron outros espazos da nosa localidade. Ademais, queremos aproveitar esta moción para abrir unha reflexión máis ampla sobre a situación doutros espazos públicos do noso concello. A Praza de Europa non é unha excepción. Temos bens e instalacións municipais que, en lugar de servir a cidadanía, están pechadas, abandonadas e sen un proxecto claro. É o caso da Bella Piscina ou das instalacións de hípica de Mouriscade, que poderían estar ofrecendo actividades deportivas, culturais ou sociais, xerando vida, emprego e dinamización económica. Son exemplos claros dun patrimonio público que está desaproveitado e que require planificación, decisión política e vontade real de poñelo en uso. Non podemos permitir que Lalín continue acumulando espazos mortos mentras a veciñanza reclama servizos, actividade e alternativas de lecer. Esta moción que presenta o BNG é unha oportunidade para decir claramente que os espazos públicos teñen que estar ao servicio das persoas, non abandonadas ni convertidas en problemas. Dende o PSG de Lalín sempre imos apoiar propostas que melloren o noso concello e que poñan foco no benestar da veciñanza. Esta é unha delas. Por iso reiteramos o noso voto a favor desta proposta. A Praza de Europa non pode seguir sendo un símbolo de inacción. Debe ser un espazo vivo, útil e pensado para a xente. Nada máis. Moitas grazas e feliz Navidad a todos. Igualmente. Turno de intervención para compromiso. Xa me vou. Anticipaches ao final. É que ao mellor non teño outra intervención. Iria, tes a palabra. Bos días a todos. Hoxe en día seguimos a contar con espazos de xogo infantil cubertos, algo que se nota moito durante boa parte do ano.
xa que en Lalín chove, fai frío e hai meses nos que os parques prácticamente non se poden usar. Iso deixa aos nenos e nenas sen alternativas e ás familias sen espazos públicos axeitados para o lecer. A proposta dun parque infantil cuberto na Praza de Europa parecenos unha boa idea, tanto pola súa situación céntrica como porque é unha zona pensada para a convivencia. Ademais, permitiría darlle vida a un espazo que agora mesmo non se está aproveitando como debería. Non estamos a falar de nada raro nin de nada imposible, xa que hai outros concellos galegos que xa contan con este tipo de infraestructuras e funcionan moi ben. Son espazos moi usados, valorados e que melloran a calidade de vida da veciñanza. Tamén nos parece positivo que a moción non quede só no parque cuberto, senón que propoña melloras no conxunto da praza, máis elementos de xogo, medidas para evitar problemas polo uso nocturno e servizos básicos como as fontes de auga. Creemos que é unha proposta sensata, necesaria e pensada para o ben común e por iso imos apoiar que se redacte un proxecto técnico sempre cando urbanísticamente sexa posible e que unha vez máis non quede só en unha boa intención. Nada máis, gracias. Gracias, Iria. Ahora toma a palabra Pablo Areán, representación do Grupo de Goberno. Tes a palabra, Pablo. Sí, bos días a todos, moitas gracias. Antes de nada, para contextualizar, voulles dar tres apuntamentos porque parece que están ofrecendo unha visión catastrofista da situación do Concello e nin moito menos é así. Por un lado, o noso Concello conta cun número moi elevado, significativo, de parques repartidos dentro do casco e no entorno rural, e iso é un dato innegable. Por outro lado, aínda non hai moito que se inaugurou un novo parque encima do tanque de Tormentas, un parque que é grande, un parque diferente, original, e que, ademais, está tendo unha moi boa acollida entre os veciños. En terceiro lugar, os parques requiren un mantemento, unhas reparacións, unhas sustitucións periódicas moi a menudo. Nós estamos a cometer eses traballos da forma máis rápida posible dentro do que os presupostos e os cartos nos permiten, e creo que non están, poderían estar sempre moito mellor, pero estamos mantendo de forma xeral un nivel bastante aceptable. Os parques gastanse, rompen, vandalízannos habitualmente e isto supón un gasto continuo importante. Que demostra isto? Isto demostra a nosa preocupación polo modelo de sociedade que queremos. Isto demostra o noso modelo de sociedade. Nos creemos nos valores, non como outros. Nos creemos en valores, e creemos en valores fundamentais como os da familia. Iso que intentamos trasladar na nosa política diaria. Por iso facemos este esforzo tan significativo en crear novos parques, en manter nas mellores condicións os que podemos ter, e tamén anunciamos por este motivo xa no seu momento que queríamos facer un parque cuberto infantil nalgún dos puntos aconsellables e adecuados en la línea. E para iso miramos un montón de ubicacións. Unha das ubicacións que miramos tamén é, como non, a Plaza de Europa, a que está encima do parking. O problema é que esta plaza, esta ubicación, ten moitos máis problemas dos que vostedes realmente están expoñendo na súa exposición. Problemas técnicos importantes, algúns urbanísticos, e tamén ten uns custos moito máis elevados do que parece que realmente están expoñendo. Porque non consiste solamente en cubrilo, consiste en reparar a superficie, preparar unha serie de condicións, o custe desa carpa con esa superficie tamén se multiplica. Despois propoñen cerralo, é dicir, meter unhas reixas de alguna forma para que non se vandalice, para pechalo polas noites. Realmente estamos creando aí un gueto un pouquiño extraño. Independentemente de eso, independentemente de que esa sexa a ubicación ou sexa outra, nós estamos buscando diferentes ubicacións, entre elas tamén estudamos esta, estudamos moitas outras máis, e ademais temos un alcalde que para isto tamén ten moita creatividade e continuamente nos está empuxando a buscar novas opcións, algunhas delas máis grandes, outras máis pequenas, diferentes tipos de proxectos, e neso estamos traballando. Pero tamén me teñen que recoñecer, e por eso o presuposto ben condicionado, que a nosa liña, nós temos unha ruta de traballo. A nosa ruta pasa pola Edil.
polo documento do PAI que temos redactado. Estas subvencións europeas que son fundamentais para levar a cabo proxectos como o do acondicionamento das melloras da Amendoa Central, entre outros, por exemplo, pois isto condiciónanos os nosos presupostos de unha forma moi significativa. Vostedes sábeno perfectamente. Entón, non se preocupen, faremos esta praza cuberta, este parque cuberto infantil para os rapaces que xa anunciamos en reiteradas ocasións que queremos facer, redactaremos ese proxecto e non se preocupen que o que nos falta é buscar a forma de encaixalo financeiramente. Votaremosles, por suposto, e como non pode ser de outra maneira neste caso, porque en contra, porque o que vostedes pretenden é sencillamente apropiarse dunha idea nosa e levala ao seu terreo. Este é un motivo suficiente para non estar de acordo con vostedes, porque o único que queren é, por motivos e intereses puramente políticos, lícitos, por suposto, pero o que queren é apropiarse dunha idea nosa que xa anunciamos en reiteradas ocasións. Moitas grazas. Gracias, Pablo. Intervén Paco Vilariño. Bueno. Tes a palabra, Paco. Acabou o Nadal. Imos a ver, aquí, de verdad, este é un goberno tan lamentable que, quero dicir, se faz propostas en positivo, cópialas, e non as faz, obviamente. Se as faz en fiscalización, pois nunca pasan por esta maioría absoluta que tedes. Digo, é lamentable. Non sei se vos dades conta que estades gobernando, vale? E gobernar é facer cousas. O que non pode ser, porque, a ver, aquí o concelleiro en cuestión colleu o manta de estamos traballando neso, nun modelo, precisamente, nun modelo urbano carente a todas luces e que, desde logo, non lle vale absolutamente para nada a cidadanía. Empezou pola defensa da familia. Que bonito, vostedes levan a defensa, non, a bandeira da defensa da familia e depois non fan absolutamente nada para axudar as familias. Eso é a súa realidade. Vostedes ven a xente como votos e non, desde logo, como persoas, homens e mulleres que precisan que unha institución, unha administración este do seu lado. Vostedes, obviamente, prefiren estar do lado dos máis poderosos, non? Que precisamente é no que se basa a súa filosofía de goberno. Mira, querer ridiculizar esta proposta cando pedimos que os parques infantís se pechen polas noites para que non haxa actos vandálicos é lamentable. Porque isto non é un invento do BNG para Lalín, isto funciona en moitísimos concellos deste país. Vostede é un analfabeto funcional a hora de decir isto, un analfabeto funcional, porque, desde logo, isto non é ningún invento do BNG. E ridiculizar unha proposta en positivo, querendo levala por aí, desde logo me parece lamentable. Vostede diga, bueno, e xa o colmo, apropiarse dunha idea nosa. Pero vostedes, cando tiveron esta proposta, pero que a súa proposta que a sacaron nas últimas eleccións vai acabar o mandato e non a fixeron. Veñen estes orzamentos e non aparece. Home, deixenlle de tomar o pelo a xente. Vostedes apostan por outro tipo de gastos, bueno, a gran praza, estas cousas que queren para a súa vanagloria, pero, desde logo, o que é algo tan básico e que non debería ter moito debate político, porque non creo que haxa que ser do BNG ou do PP para querer aquí ter un parque infantil cuberto, cuidado. Pero que vostedes nin eso, na súa soberbia, na súa prepotencia, e en pensar que aquí todo é de vostedes, son capaces, pois obviamente, de ter un debate e dicir, pois nos parece unha prioridade, é unha proposta de vostedes, ímolo facer en 2, 3 fases. Supoño que un concelleiro responsable, e eu a vostedes, desde logo, sabe que non o teño por un irresponsable, aínda que a súa intervención di o contrario, desde logo, de vostede, hasta, mire, teño un concepto bastante positivo, pero de verdade que é unha intervención irresponsable. Precisas algo máis, Paco? 2, chéganche. Pero estamos en Navidad, palabras bonitas. Vostedes fágana. Claro. Digo eu, fixerona, non. Vai nestes orzamentos, non. Vai neste mandato, non. É un luxo que o Concello de Lalín teña un parque infantil para os seus cativos e cativas. Para que sexa un punto de encontro. Para que, desde logo, a Praza Europa non se convirta no que vostedes están facendo que se convirta. Que é un punto onde os pais e nais proíben os seus fillos e fillas ir. Non ten sentido pechar un parque infantil pola noite.
De verdade, Pablo, de verdade. De verdade, aquí, cando intentas ser constructivo, recibes un sopapo, que obviamente, bueno, pois igual non aprendemos a lección, igual temos que ter a lección de como vostedes fixeron oposición. Nós, desde logo, desde o BNG, nos negamos a pensar que a política é tan tacticista como fan vostedes e tan mezquina. E mire, e se non son capaces de ofrecerlle a cidadanía de Lalín a unha demanda tan amplia e tan xusta como é un parque cuberto, que xa me diredes se isto tería debate, pois desde logo o problema, como sempre, o ten a xente cun goberno como o de vostedes. Ben. Remataches, Paco, sí. Sí, porque... Nos vamos a manter na decisión de voto que xa trasladou o concelleiro Pablo Areán. Evidentemente, vostedes teñen unha planificación, este goberno ten outras, pero non é menos certo que nós sí que estamos revitalizando espazos verdes e tamén, o que decía xa na súa intervención Pablo, que, bueno, hai un parque que xurdeu de outra infraestructura que se fixo aquí no Pontiñas. Non descartamos esta actuación. É certo tamén que estamos concurrindo a distintas subvencións que as distintas administracións nos presentan para non ter un peso únicamente con carga económica do Concello. Iso non quere decir que o que non entre nos presupostos pode xurdir algunha subvención importante que nos dé cabida a facer esta infraestructura que compartimos que é necesaria ao igual que vostedes. Pero, bueno, según está planteado nesta moción, pois vamos... Bueno, non poñemos data, pero sí que está na folla de ruta deste goberno. E xa, sin máis, pois pasamos a votar. Bos días, voto a favor. Gracias, Tere. Mira, teño que desconectarme. Vale. Ai, que me equivoquei. Un saúdo para todos e boas festas. Perdonade que me equivoquei, De verdade, que andar así a dous bandos non é moi fácil. Expediente 3913/25, que é o orzamento do Concello de Lalín e do Padroado Cultural de Lalín para o ano 2026. Vou a tomar a palabra. Antes de tomar a palabra, queredes que consensuemos tempos? Vamos ampliando? Perdón? Mantemos así inicialmente, verdad? É o que digo, despois se alguén... Sí, vale, pois ben. Voume ahora ao meu aposento logo. Vamos alá. Ben, pois antes de empezar na intervención detallada do orzamento, quero resaltar dúas cousas que axudaron á elaboración deste orzamento. Por un lado, pois o consenso por parte do Partido Compromiso por Lalín, pero non é menos certo que tamén por parte da bancada do Partido Socialista como do Bloque Nacionalista, pois houbo a facilidade total para celebrar tanto as comisións informativas como este pleno, como ir cambiando as datas.
Pola nosa parte tamén creo que cumprimos, fomos adiantando tamén a documentación según foi rematada pola parte dos técnicos. E polos servizos económicos tamén reconocer unha vez máis a implicación sobre todo nun momento que ao final de ano, ao final de cada remate de exercicio, dificulta pola carga que hai de todos os departamentos e que recaen tanto en servizos económicos como en secretaría. E xa, pasando ao detalle xa do orzamento, vou empezar facendo un análise e un detalle de cada un dos capítulos que conforman o orzamento. No capítulo 1, que é o de gastos de persoal, por ser coherente ca petición mostrada na RPT, simplemente indicar que afecta a este capítulo as modificacións puntuais da RPT propostas para o ano 2026, e aquí se mantén tanto a achega do plan de pensións nunha cuantía de 16.231, como as retribucións aprobadas por este pleno para os cargos dos membros da corporación desempeñados en réxime de dedicación exclusiva, tamén como as retribucións do persoal eventual que experimentan a mesma variación que a fixada para o persoal deste Concello. A maiores do citado incremento que xa todos coñecemos, que foi aprobado polo Real Decreto Lei, tamén se contempla aquí en virtude das previsións ás que se fai referencia. Aquí tamén se teñen en conta a previsión dos devengos dos trienios, as dotacións das distintas retribucións correspondentes a funcionarios nomeados por execucións de sentencias ou programas temporais, dotacións necesarias para o funcionamento das bolsas de emprego e de programas temporais de fomento de emprego. Tamén se actualizan a creación de novas plazas que figuran no cadro da RPT, propostas na modificación puntual. E, para concretar este capítulo, indicar que hai un incremento de só 70.785,65 euros en relación ao orzamento do 2025. Iso débese que xa no orzamento do 25 se dotaban programas temporais como era os obradoiros de emprego e programas específicos como a incorporación de mulleres víctimas de violencia en risgas que xa sumaban un montante importante económico, ou programas como a PROL, convenios de incendios ou programas de garantías. Polo que respecta ao capítulo 2, que é o capítulo que fai referencia a gastos en bens correntes e servicios, indicar que o incremento na contía global deste capítulo é de 2.053.197,96 e obedece basicamente ao seguinte. Por un lado, ao incremento daquelas aplicacións orzamentarias de gasto corriente para intentar actualizalas aos custos actuais. Tamén unha dotación do importe total anual para ese de edificios municipais, xa que no 2025 só se dotou para 4 meses, setembro a decembro, que era unha vez que se finalizaba o período de carencia. E isto fai un importe de 425.115,61. Para todo 2026, a facturación neste concepto ascenderá a 1.314.016,39, xa que inclúe unha revisión de precios prevista para o 26 e, así mesmo, tamén a incorporación do edificio de Carragoso que botará a andar Dios mediante no 26. Neste capítulo tamén vai a dotación da previsión de gasto corrente para a prevención de incendios financiada a través do convenio coa Consellería de Medio Rural, xa que o convenio asignado este ano é para 2 anualidades. Tamén se inclúe a aplicación orzamentaria para sacar a licitación por importe de 400.000 euros o contrato de mantemento de zonas verdes e xardíns. Tamén se inclúe o canon de Sogama. Neste momento carecemos de información sobre cal será o canon para 2026. Non sabemos se se manterá o canon reducido que se nos está aplicando ou pode haber algunha variación. Neste momento o cálculo está feito por Perdón? Chamai, é que foi error meu, que me dixo que avisara, sí. Avisai, Abelino, fai o favor.
Tamén a previsión da contratación do servicio de Concilia. En 2025 datamos 150.000 e para 2026 prevemos un incremento que ascenda a 186.800, xa que a previsión da facturación entre que se saca a licitación e está licitada e adxudicada definitivamente, se fai un cálculo de 9 meses. Está incluída tamén a aplicación de 338.000, a aplicación 338.22.609, que é a de festas populares e festexos. Aquí pasouse de 100.000 no ano 25 a 200.000, que é a previsión para 2026. Tamén se incorpora a achega municipal dun posible obradoiro de emprego, que neste momento son 20.000, o que se prevé para 2026, e en 2025 eran 10.000. Incrementase tamén un contrato que temos que sacar no ano 2026, que é o Servicio de Limpeza de Instalacións Municipais, que, según os datos que está manexando xa o Servicio de Contratación, vai ascender a 568.767,16 e que vai en varios lotes como está o actual. Tamén se inclúe a licitación dun novo contrato de suministro de vestuario para o persoal municipal por un importe de 50.000 euros anuais. E para actividades de feiras, como pode ser Feira Deza, Feira do Mel, partimos de 45.000 euros para o ano 26, cando estaba no 2025 en 25.000 euros. Si, non hai inconvinte. Tamén se inclúe a dotación para un contrato de mantemento de camiños. Neste momento, no 25, estaba en 300, vai a pasar a 390.600.000 euros, cando no 2025 estaban 231.000. E xa por último se inclúe o programa de la Lín Activa cunha dotación de 75.000 euros que vai con cargo a unha subvención que temos xa en exercicios anteriores ca Consellería de Política Social. Pasando ao capítulo que vai do 3 ao 9, que son gastos financeiros e gastos pasivos, neste apartado inclúense os créditos necesarios para atender ao pago das obrigas derivadas tanto por intereses como por cotas de amortización das operacións de crédito concertadas por este Concello. As previsións das aplicacións para intereses e amortizacións fixoas o señor Tesorero, e neste capítulo a dotación baixou en 92.817.86 pola baixada dos tipos de interese. No capítulo 9, para a amortización da débeda, baixou en 30.366,80, calculando segundo o cadro de amortización dos préstamos vixentes. Aínda que é certo que vamos a xa, como se ve neste documento de orzamento, que está previsto concertar un novo préstamo en 2026, contratarase cun período de carencia. Normalmente está ese período en 2 anos, polo que se empezaría a amortizar no ano 28. Xa pasando ao capítulo 4 de transferencias correntes, este capítulo incrementase en 98.038, debido basicamente, perdón, vou a dar un pouquinho máis de tempo. Vou a dar aí. Perdón, claro. Xa, pero se vos precisades tamén vades a ter. Agradezco... Porque non colle. Ahora sí. Ben, como decía, este capítulo que se incrementou en 98.000 é a dotación do Padroado Cultural, que pasa de 672 a 700.000 para o ano 26, dotación de achego ao Concello do Concello á Mancomunidade de Terras do Deza, que pasa de 95.000 a 126.000, a subvención nominativa a Edeza para campañas de dinamización e na que se inclúe a posta en marcha da campaña do bono de comercio e da limpeza do polígono pasa de 15.400 a 35.400.000 euros para 2026, 35.400. A dotación do programa de carné de conducir, que se incrementa
de 5.000, pasando de 10.000 a 15.000. A subvención para actividades deportivas, tendo en conta a proposta por partido Compromiso por la LIN, pasaron de 10.000 a 15.000 e para o 26 en actividades deportivas e as de deporte base pasar de 60.000 a 80.000. Xa pasando ao capítulo 5, que é o Fondo de Contingencia e outros imprevistos, o proxecto municipal contempla a dotación do Fondo de Contingencia en 50.000 e mantense igual que en exercicios anteriores. No capítulo 6, investimentos reais, hai un incremento de 11.147.751, sendo o máis relevante, como se pode ver no anexo de inversións. Aquí aparece a última cuota da área de reparto 26 para a Gran Plaza, con importe de 638.241, que está previsto solicitar a subvención ao amparo da liña 1 do Plan Mais Provincia da Diputación Provincial. Tamén se incluye a construción da primeira fase dos nichos do cemiterio municipal da Fraga do Elén, que está prevista esta actuación que se financie con cargo a recursos afectados mediante unha operación de préstamo por importe de 861.284. E, asimismo, con ocasión da proximidade do centenario do aniversario da morte do aviador Joaquín Loriga, e na súa conmemoración prevese adquirir unha escultura réplica do seu avión que se financiará igualmente con esa operación. E dentro das actuacións que se está previsto empezar a desenvolver no exercicio 2026, as máis significativas recóllense na clasificación orgánica 2 baixo o título de Edil do Pai Lalín Próximo, e encádranse aquí todas as actuacións que xa comentamos a través desta actuación e que xa, neste momento, xa temos a resolución definitiva que acaba de chegar. Neste sentido, o importe total desas actuacións son 11.762.239,82, das cales o Concello Lalín vai a recibir a través dos fondos FEDER 6.547.728.000 euros. E xa no capítulo de transferencias de capital e activos financeiros, pois decir que se manteñen igual que no ano 26. Pasando ao estado de ingresos, a procedencia de ingresos con respecto ao ano 25 hai unha diferencia en positivo de 13.258.588, é dicir, pasamos de 21.658.822 a 34.917.410. E xa para rematar, indicar que no ano 26 está previsto a concertación de operación de endebedamento a longo plazo por importe de 4.236.975,37, correspondente á achega municipal necesaria para o financiamento das actuacións previstas no anexo de inversións con financiamento afectado e que, bueno, como dixen anteriormente, con un período de carencia que vai a estar previsiblemente nos 2 anos e que no grosso van a ser para levar a cabo as actuacións da EDIL. Nesta primeira intervención, pois, rematei. Moitas gracias. Gracias, Paz. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Paco Vilarillo ten a palabra. Canto tempo pactastes? 10. Mira, tiñamos 10, pero eu necesitei o doble. 70. O que precisen tamén. Paco. Ben, bueno, non sempre decimos que os orzamentos neste Concello de debate unha política de ciencia ficción, porque despois, cando vemos a liquidación, nada ten que ver co que realmente se aproba aquí, porque precisamente vostedes non o convirten nun documento vivo, sino que o convirten nun documento ao servizo do Partido Popular. Pero ainda, admitindo que se poda debatir nestes termos, home, nós empezar por lembrarlles algo que non o dixeron nin cando os presentaron, nin hoxe, nin en todas estas datas, que é o que era, desde logo, en termos cristianos que a vostedes lle gusta moitísimo, un auténtico sacrilexio e condenación absoluta en termos políticos de non aprobar un orzamento en tempo e forma. Vostedes, con maioría absoluta, e polo que din, co apoio de outro grupo, non son capaces, e isto amosan, desde logo, a súa total
incapacidade de xestión de aprobar ditos orzamentos en tempo e forma. Isto sí que é algo, desde logo, inaudito. Que queiran tamén xustificalo co que estaban pendientes, bueno, polo tema este dos fondos europeos, tamén hai concellos da contorna que yo tiran por terra, porque obviamente sí que o fixeron en tempo en prazo. Por lo tanto, partir disto, e que obviamente que nin este goberno é tan nefasto que nin eso é capaz de xestionar. Algo que precisamente, insisto, era a bandeira deste goberno e que todo o que non fora aprobalo en prazo pois resultaba, desde logo, das peores situacións que se podían dar nun goberno. Pois vemos como vostedes se retratan perfectamente. E se algo, estamos aquí debatindo exclusivamente o mesmo orzamento que do pasado ano. Vostedes este orzamento nos así o tildamos como dun auténtico engano. É o mesmo orzamento e para querer darlle bombo de que teñen un orzamento, como dixeron, histórico e un orzamento bo, o que colleron é meter o que nunca se meteu, que foi os plans da Diputación, o que son os fondos europeos, esos 4 con algo millóns, e o que, hombre, faltaría máis, que o que marcan estes orzamentos, e por eso nos os tildamos de moi malos orzamentos, que é unha débeda brutal, máis de 4 millóns que van sumarse se a débeda que vostedes xeraron os veciños e veciñas de Lalín. E claro, se nos imos a un orzamento de casi 35 millóns inflado deste xeito totalmente irreal, que amosa unha total falta de xestión, porque que incluso, mire, incluso hai unha baixada de 260.000 euros ligado a un plan de ingresos vía xunta, non? Quero dicir que, fundamentalmente, das administracións vemos do Estado de Europa crédito e de xestión súa propia, pois prácticamente nada, non? Absolutamente nada. Non nos preguntamos a que se dedican vostedes no día a día e que son, desde logo, os vendedores de fume, porque son moi malos xestores, non? E dentro destas subidas, que efectivamente en macronúmeros poden ser moi importantes, pois vemos que a máis raquítica e a que máis choca, desde logo, e por eso os tachamos de antisociais en servicios sociais, onde prácticamente o orzamento, e mira que difícil, se conservan nos mesmos termos porcentuais que do pasado ano, non? E en que se basea? Pois nunha forte carga impositiva, coa subida que se arrastra, obviamente, do exercicio anterior de recuperar impostos que non había e de subir, por exemplo, o IBI un 25%, aparece refletido que se contempla o ICIO cunha suba do 33%, as plusvalías, un imposto que vostedes recuperaron, cunha suba do 433%, as terrazas un 200%, as multas tamén un 30%, tasas por expedición de documento, e digo isto porque xa levan ao extremo o que é a recaudación e exprimir o bolsillo dos veciños e veciñas de Lalín, ni máis ni menos que un 33%, por lo tanto, se basea os ingresos nunha nefasta xestión e obviamente, en apretar hasta extenuación o que é a carga fiscal dos veciños e veciñas de Lalín, incluso nun momento moi difícil económico, non nas economías que todos e todas temos, non? E como decimos que falta xestión, este orzamento reflite precisamente eso a perfección. E claro, e que é o que destaca deste orzamento? Pois un endebedamento histórico. Vostedes van ser o goberno que levaron este concello o endebedamento maior da historia. Estamos falando prácticamente de 12 millóns de débeda, 11.900.000 euros, a maior, repito, da historia desta casa. Vostedes xa non é que os veciños e veciñas de Lalín deban, a partir deste exercizo, casi 12 millóns de euros, e que por un lado está a débeda e por outro o gasto que se xenera, obviamente, no que son os xuros, non? E que nos van situar nun gasto anual a maiores de $500.000 de euros. Esa friolera dos datos económicos que amosa este orzamento e que, por que non dicilo,
en época navideña o agasallo que vostedes lle van facer a cada veciño e veciña de Lalín ao aprobar estes orzamentos é que a partir de agora cada veciño e veciña de Lalín a partir do vindeiro ano vai deber 586 euros por persoa, que é obviamente o conxunto da débeda. Isto é o que vostedes hoxe aquí presentan, é o que vai guiar o futuro do noso Concello e que amosa, desde logo, un goberno, insisto, con a falta de xestión, con a falta de traballo, con a falta de capacidade e un goberno evidentemente esgotado. E que nós, frente a isto, home, para que valen uns orzamentos? Como unha folla de ruta, aí chegamos todos. E aborda os principais problemas que ten a cidadanía de Lalín? Pois nós entendemos que non. Exemplos, cal pode ser un dos principais problemas que ten a cidadanía de Lalín? Pois seguramente a ninguén se nos escapa pois o tema da vivenda, non? Pois exactamente no tema da vivenda estes orzamentos refliten a cantidade orcena de 0 euros. 0 euros. Isto é, desde logo, a ferramenta que debían ser uns orzamentos para abordar os problemas fundamentais que un Concello debe ter. Seguridade cidadá? Pois non debe haber problema, porque é das partidas con diferencia que menos medra tamén a unha cifra totalmente irrisoria. En comercio? Pois exactamente igual. En rural? Pois o de sempre. Partidas que, desde logo, non nos van levar a unha igualdade entre o rural e o urbano. Claro, estou vendo aquí incluso unha partida no tema de deporte, que falaban vostedes anteriormente dela. Mire, vostedes lle suben o deporte base 20.000 euros. 20.000 euros que van gastar a maiores. Unha cifra ridícula. Pero é que no apartado de ingresos, en servizos deportivos, resulta que van ingresar 84.188 euros, un 16,3% máis, e nin desos máis de 84.000 euros os van invertir, o sea, van ingresar máis en deporte co que lle van a dedicar a base. 4 veces máis. 4 veces máis. É terrible ver como, desde logo, utilizan. Podemos falar tamén de investimentos. E poderíamos falar de que, como na anterior moción, non? Vostedes pensan que un parque cuberto non é importante e pensan que para a veciñanza de Lalín é moito máis importante a Gran Praza. Bueno, pois vostedes están gobernando, a xente terá que decidir se iso é así ou non. Nós, desde logo, temos clarísimo que non, que hai prioridades. E poderíamos falar de investimentos que nós faríamos e outros que sí que faríamos, pero, desde logo, que teríamos e o que temos é que reflexionar se este orzamento, desde logo, vai aos problemas fundamentais que a cidadanía de Lalín ten. E temos clarísimo que non. E, ademais, vai marcar o que é o futuro dos próximos anos, porque é moi doado xestionar un goberno aumentando a débeda, aumentando a carga fiscal. Así goberna calquera. Pero, desde logo, difícil é, desde logo, gobernar sendo capaces de non cargarllo no peto aos veciños e veciñas e si conseguindo recursos por outras vías que vostedes, obviamente, están moitos máis cómodos non súa poltrona sin ter, desde logo, que facer iso. Por lo tanto, nos imos votar en conta destes orzamentos porque entendemos que, lonxe do que vostedes queren vender, son dos peores que presentaron na historia desta casa. Gracias, Paco. Turno para Alba Forno. Bueno, bo día a todos e a todas. Vou intentar condensar un pouco a información, sobre todo despois da intervención de Paz Pérez, que nos fixo aí unha demostración do que é o galope de guís, mesturando moitísimos datos en moi pouco tempo, para, bueno, co fin de saturar, descolocar, e que parezca que hai moitísima cousa cando realmente non hai tanto, non? Bueno, nós creemos que os orzamentos estes podemos chamar cíclicos e, dende o eido social, nós creemos que son totalmente insuficientes, non? E o primeiro que quería dicir é que vostedes non mencionaron é que estes orzamentos non están en tempo e forma, non van entrar en vigor o 1 de xaneiro, iso que era unha prioridade absoluta para o alcalde, para Crespo, cando volveu á bancada do goberno.
iba a estar sempre en tempo e forma, e vemos como este ano non están, pero é que non é o primeiro ano. Sempre teñen algunha excusa, pero a realidade é que nin é o primeiro nin é o segundo ano dende que volveu a bancada do goberno que non os teñen en tempo e forma. E logo, tamén temos que dicir que venden un gran incremento de cifras, pero nós creemos que este incremento non resolve os principais problemas e as principais preocupacións dos veciños e veciñas. Veñen sendo un reflexo do que adoitan facer cando se achegan as eleccións ou na segunda parte do mandato e cando se achega o calendario electoral. Son os orzamentos pensados niso, no calendario electoral. Se vostedes baixaran a pé de rúas e preguntaran se escoitaran aos veciños e veciñas, daríanse conta de que as principais preocupacións dos veciños e veciñas de Lalín son a vivenda e a convivencia, entre outras. E, da vivenda a min sorpréndeme ver estes orzamentos, sorpréndeme que fagan un balance o outro día no que falan de que a vivenda vai ser unha prioridade de cara ao 2026, cando isto, non se reflexa para nada nos orzamentos. Eu pregúntome como pode ser unha prioridade sen figurar prácticamente nos orzamentos. Eu creo que as prioridades deben reflexarse con partidas orzamentarias e non de palabra. O resto, iso, son palabras que as pode levar o vento. Hai outros concellos, podo pensar en Ames ou no Concello das Pontes, que orzamentaban bastante diñeiro para a vivenda pública. Nós aquí, non. E falaba antes Pablo Areán de familia e de que son os grandes defensores da familia. Deberían facer algo, porque o primeiro que necesita unha familia é unha vivenda. En Lalín é prácticamente imposible acceder a ela. E que faríamos nós de estar no seu sitio? Eu creo que habría que facer un plan municipal de vivenda, creo que habría que facer bonificacións no IBI para aqueles que aluguen a un prezo asequible, dispoñer terreos para a vivenda pública, recargar o IBI aos grandes tenedores de Lalín e fomentar que a mocidade poida acceder á vivenda no rural. Outro dos problemas que teñen os veciños e veciñas de Lalín é a convivencia social. E aquí tampouco vemos moita cousa en políticas de integración ou de seguridade cidadá. Isto igual o ven como un gasto, nós creemos que isto, lonxe de ser un gasto, que é todo o contrario, é unha inversión e é un beneficio para os veciños e veciñas de Lalín e para o futuro do noso pobo. En definitiva, eu creo que non resolven para nada os problemas que ten Lalín. E logo, se nos vamos a partidas un pouco máis concretas, eu creo que, por exemplo, a AED algo terá que dicir cando vostedes lle prometían 100.000 euros ao ano e un ano lle dan 5.000, outro ano lle dan 36.000. Non sei a que responden estas variacións nas cuantías que se lle dan, pero, dende logo, todas elas están moi lonxe dos 100.000 euros que vostedes lle prometían. Se falamos de deporte, eu creo que é totalmente insuficiente a subida que propoñen aquí. Nós creemos que, como mínimo, esta partida debería dotarse de 100.000 euros e vemos concellos da mesma categoría que o noso e cos mesmos habitantes que están por riba dos 100.000 euros para o deporte. Pode ser a Estrada, por exemplo, que está gobernada polo Partido Popular tamén. É evidente que os clubes teñen máis gastos que nunca e nós non estamos á altura con eses 80.000 euros de facer fronte ou de axudarlles a facer fronte. A Espadeza, tamén vemos insuficientes os 5.000 euros que se lle dan, fai anos que se lle daban 10.000, co aumento do custo de todo, agora están bastante por baixo. Roteiro siguen lle dando 0 euros e siguen lle dando 0 euros por unha decisión partidista, porque ao final vostedes saben perfectamente que é un colectivo que fomenta o turismo, que fomenta a cultura, que limpa as vías, que fomenta o deporte, que coida o medio ambiente, etc. etc. Non o teñen en conta e por unha decisión puramente política danlle 0 euros. E logo o rural, esquecido, pouco máis que arranxos en centros sociales e pouco máis, que non nos van sacar de nada. E volvemos deixalos de lado igual que os deixamos fai uns meses cas bonificacións da taxa do lixo, onde eles nin sequera aparecían. Logo, tamén hai que dicir que neste orzamento contemplan o edil, é unha boa parte do orzamento que presentan hoxe, responde a esta estrategia que ven sendo diñeiro que ven do Goberno Central para modernizar Lalín. Nós, evidentemente, estamos contentos de que veñan estes 6,5 millóns de euros, máis o crédito de 4 millóns, e veremos que parte disto se executa no 2026. O lógico sería incluir o que se prevé executar, pero está claro que non vamos a executar eses 6,5 millóns de euros no 2026. Sorprende tamén que dentro da estrategia de DIL que veña a Plaza de Abastos
esa que perderon o 1,5 millón do PIREP para a súa reforma, fomos o único concello que perdeu esta axuda. Isto xa podía estar feito, pero como renunciaron a ela, ora temos que metela no edil. En todo caso, que vaya para adiante, porque xa tiña que estar feito. E logo, para comercio, a ver se non me quedo sin voz, para comercio, outro tanto do mesmo, nada que vai para ningures. A mí o que me sorprendeu agora mesmo é que eu creo que lle entendín algo a tenente alcalde do bono comercio que levamos 4 anos pedindo, que seguen sen poñelo en marcha, que seguen dando largas, incumprindo acordos plenarios, a pesar de que vostedes mesmos votaron a favor, a pesar de que saben perfectamente que é un beneficio para o comercio, pero tamén para os veciños e veciñas de Lalín, e que funciona moi ben, por exemplo, o bono da Xunta, e que funciona moi ben noutras cidades e noutros concellos. Eu creo haberlle escoitado algo en relación coa ED, co cal espero que o explique, e que nos diga que é o que teñen previsto, porque eu, dende logo, ata agora non tiña nin a máis mínima idea, nin había nada reflexado do bono comercio. Bueno, xa non vou dicir nada deso que prometían en campaña electoral do Lalín Cidade de Compras dotado con 100.000 euros. Nunca máis volvemos a saber nada. E logo, no capítulo de ingresos, eu creo que hai que resaltar os 7,5 millóns de euros que van a arrecadar en impostos directos e indirectos. Tamén suben as tasas, a recadación por algunhas tasas, algún 10%, 50% sube a taxa de terrazas, 30% a entrada de vehículos, temos as plusvalías, expedición de documentos e outro tanto. Mentres isto acontece, acontece que vamos a recadar máis en tasas, en impostos, para comercio non temos nada, para rural pouco menos, roteiros tampouco, e vemos como hai outras partidas que a nós nos parecen excesivas. Os 20.000 euros de publicidade e propaganda, cando menos parecennos excesivos. 426.000 euros en gratificacións para 140 e pico traballadores que temos no Concello, voten vostedes as contas. E logo hai que falar tamén da débeda que temos que está disparada. Eu non vou entrar en demagoxia con eses 4 millóns que se precisan para cofinanciar o edil. Seguramente nós, se estivéramos no goberno, teríamos que facer exactamente o mesmo, pero o certo é que xa viñamos dunha débeda anterior que superaba os 8 millóns. Entón, de aquelas augas estos lodos, e así nos encontramos co endevedamento máis alto da historia do noso Concello. E dirán vostedes, e como se paga isto? Dirán os nosos veciños, isto págase con impostos. A min sorpréndeme e sorprendeume que Paz Pérez falara sobre a maior recadación de impostos da historia de Lalín, dicindo que era froito dun maior dinamismo económico. É sorprendente que se os impostos os recada o Concello de Lalín é por un maior dinamismo económico, e se os impostos os recada outra administración, por exemplo, o Goberno Central, diga que Sánchez se forra cos impostos dos veciños e veciñas, esa doble vara de medir a que nos teñen acostumados. Eu creo que, en resumo, hai motivos abondo para que nós non estemos a favor e non votemos a favor destes orzamentos. Non podemos estar a favor de todo isto que acabo de comentar, e agardo que na segunda intervención, eu remato esta primeira, agardo que na segunda intervención Paz Pérez me aclare ou nos aclare o tema do bono comercio que comentou antes. Grazas. Alba, ten turno Rafa. Moi ben, que vou dicir eu neste caso, cando temos acordados os orzamentos co Goberno, non é plato de gusto algunha cousa e outras nas que estamos absolutamente a favor. Eu quero dicir como chega o principal partido da oposición a un acordo do Goberno para pactar uns orzamentos. E iba a decir que para min era un exercicio de responsabilidade cos veciños e veciñas de Lalín, pero creo que non sería xusto. Non sería xusto porque é exactamente igual exercicio de responsabilidade sentarte a pactar uns orzamentos como estar frontalmente en contra destes orzamentos. Porque sencillamente pensas que non son os mellores para Lalín. Iso é o que acaba de facer o BNG e o Partido Socialista, e eu o respeto absolutamente. É exactamente igual exercicio de responsabilidade o que está facendo o PSDG e o BNG como que pretende facer compromiso con esta cuestión. Si é certo que sí que considero que é un exercicio de coherencia por parte da formación da que son parte. Pactamos no seu momento a axenda urbana,
Queremos que o esquelete do Lalín dos próximos 25 anos, sempre quixemos ser parte deste esquelete, da negociación deste esquelete, do futuro de Lalín, e, polo tanto, sentámonos a pactar a xenda urbana e fixémonos un momento, a Amendoa Central, etcétera, etcétera, cuestión coa que estamos de acordo, cuestión coa que fomos incluso ás eleccións dicindo que un proxecto que a quen lles fala non lle gusta, como é a Gran Plaza, se os veciños e veciñas de Lalín o refrendaban, nós non íamos decir nada en contra desta cuestión e así o fixemos, propuxemos unha serie de medidas que para nós eran liñas vermellas na negociación, como por exemplo era o incremento sustancial nas axudas ao deporte base, cuestión que nos consideramos absolutamente fundamental en un concello non que hai máis de 1000 deportistas en este momento. Tamén a posición estratégica de tanques de agua por dúas cuestións. Primeiro, porque todos os parámetros din que veñen anos importantes de seca e despois tamén toda a cuestión dos incendios da que libramos estes anos afortunadamente, pero que seguramente viñeron para quedarse demasiado tempo e hai que estar estratégicamente preparados. Pero todo isto que digo e que foi aceptado polo Goberno e que nos deixou sin argumentos para non votar a favor e para estar a favor deste orzamento, non quita que pensemos, por outra banda, que a carga impositiva en Lalín é excesiva e que vai absolutamente en contra, señor voceiro do Partido Popular, que lle gusta moito este tipo de cuestións, de calquera principio do liberalismo. Lalín ten un goberno, de un punto de vista impositivo, absolutamente socialdemócrata. E eu aí, ao mellor, me podo sentir perfectamente cómodo, pero vostedes, que presumen de liberais, están facendo socialdemocracia impositiva en Lalín, e cando queira podemos ter un debate, ao mellor, o seu sorriso é por... Bueno, non quero que se malinterprete algo que lle poida decir, pero cando queira debatimos sobre esta cuestión sin ningún tipo de problemas. E isto sí que, quero dicirlles que isto sí que é incoherente, non? O de recuperar impostos, aumentar impostos, polo tanto, é unha cuestión que sí que nos preocupa para os próximos anos. Eu creo que estamos no límite de poder ter problemas financieros, que é toda a cuestión relacionada coa RPT, sobre as sentencias judiciais que están incorporando traballadores que están tendo un custe para o Concello e que cando finalmente salga a RPT. E eu quero lembrar, en voz alta, sen berros, pero sen voz alta, que aquí a quen se lle fala, se lle fixo un xuizo sumarísimo por afirmar, en palabras de unha interventora absolutamente solvente técnicamente, e da que me fiaba, e da que me fío, como era Marta Oviedo, cando decía que a RPT ao Concello de Lalín que lle iba a supoñer casi 1 millón de euros máis. E vostedes aseguraban que eran as mentiras do señor Cuíña e que, como moito, ían a ser 100.000 euros. Só na RPT do Conservatorio xa foron máis de 200.000 e esta vai camiño de estar por riba dos 700.000. Polo tanto, a señora Oviedo, que, insisto, era unha persona extremadamente capaz, tiña absolutamente toda a razón. Penso que o intelixente, señores do Goberno, sería mercar terreo edificable para poñer a disposición da Xunta de Galicia para poder construir vivenda pública. Constame que o señor alcalde está traballando en ese sentido, porque sí é certo que é o primeiro problema que ten en estes momentos non só o Concello de Lalín, senón creo que o conxunto da nosa nación galega, non? E que, xa que vexo que non hai moita intención de ter o Estado sobre o debate do Concello, quería engadir que a débeda que vai ter o Concello de Lalín con estes 4,2 millóns de euros, que é unha especie de crédito puente tamén, e porcentualmente está en níveis legais, pero eu creo que está en níveis perigosos. Decía Adam Smith, que seguro que a Abelino lle gusta máis Adam Smith, en teoría, que un bo orzamento é aquel que está equilibrado entre gastos e ingresos. Eu estou de acordo en esta cuestión. Creo que veñen anos nos que imos depender, sobre todo, de outras administracións e que a necesidade de pulmón económico para facer fronte a fondos europeos, que creo que co Goberno estamos de acordo que finalmente, igual que non foi co Edil 70-30, tampouco en esta ocasión seguramente vai ser 60-40, senón que vai tender máis a ser 50-50, imos ter necesidade de pulmón económico, polo tanto, financiarnos externamente, a parte das axudas de outras administracións, e, polo tanto, seguir pagando xuros á banca.
non me quedou moi claro se me pode aclarar na súa seguinte intervención, señora Tenente de Alcalde, a cuestión relacionada cos obradoiros do emprego, se van a seguir, en que cuantías e de que xeito. Tampouco, repasando o orzamento, quedoume claro ese axioma que vostedes dixeron do aforro en enerxía eléctrica. Non sei se mo poden cuantificar en función dos números que vemos en este orzamento. E tamén para ser... tamén quería engadir aquí que o collín escoitando as súas intervencións. Primeiro, debo decir que se Compromiso estivese a fronte deste orzamento, sen dúbida, sería un orzamento que tería maior nivel social do que contempla en este caso. Punto 1. E despois quero lle mandar un mensaxe, vou dicir, retranqueiro pero cariñoso á Asociación de Empresarios. Do mesmo xeito que eran reivindicativos cando lle multiplicamos por 7, aquí había membros da EDE en aquel momento que agora son concelleiros e concelleiras, cando lle multiplicamos por 7 as axudas á Asociación de Empresarios, eu respeto o seu silencio cando lle rebaixan 7 veces a súa asignación tamén para este ano. Igual que respeto cando eran belixerantes con esta cuestión, respeto cando están calados coa cuestión de que lle quitan 7 veces por 7 a chega na súa cuantía. E nada máis, tamén debo dicir, mire, como me sinto de volta xa de algunhas cousas, de liña casi de saída deste Concello, xa se verá, que estou absolutamente convencido que isto que estamos falando agora mesmo non lle importa prácticamente a ninguén, que non estamos aquí. Eu creo que a maior parte da veciñanza, todo isto que estamos falando, importalle ben pouco, porque senón, cando tivemos o debate nas eleccións, cando quen se está falando advertiu que o primeiro que iba a facer o Partido Popular se chegaba ao goberno era aumentar os impostos, se lles preocupase, seguramente terían reaccionado dun punto de vista electoral de outro xeito. Reaccionaron como legítimamente decidiron. Eu, democráticamente, o respeto. E tamén digo que o pobo de Lalín é, na súa parte alícuota, absolutamente responsable desta situación, por exemplo, impositiva, que temos que cara ás arcas públicas o seguinte ano. E nada máis, moitas gracias. Gracias, Rafa. Ten a palabra... Maripaz. Ben, evidentemente que non agardábamos que lle desen os parabéns a estes orzamentos, por moito que estes sexan para nós, e consideramos que así o son, unhos grandes orzamentos e que responden a unha planificación exeitada e que ademais sexan unhos orzamentos claves para as necesidades de Lalín e manteñen unha débeda contida. Manteñen unha débeda contida por moito que vostedes lles chirríe o endebedamento que ten este Concello e, ademais, van a debuxar o que vai a significar esta década que temos por diante para Lalín. Este documento que hoxe traemos, a aprobación e que vostedes queren minguar, non é unha mera retaila, como fixen antes. Xa lle dixen que antes iba a facer un detalle dos documentos contables, sino que é unha folla de ruta que pretende, e que iso é o que esperamos con estes orzamentos, poñer xa os alicerces para empezar a transformar Lalín e aproveitando tanto que son recursos propios como fondos europeos e como fondos e recursos de outras administracións que xa son habituais neste Concello, que ao longo de cada exercicio económico temos tanto da Xunta como da Diputación de Pontevedra. Ben é certo que fomos capaces de encardinar nestas contas tanto as necesidades como os investimentos estratéxicos coa disponibilidade orzamentaria de todas as administracións. Este traballo non foi unha improvisación, senón que, todo ao contrario, é o resultado da planificación estratégica e do proxecto claro que temos para Lalín. Antes fíxenlle esa enumeración das cifras sobre o que supón ese orzamento, algo que tiña que presupoñer tamén que vostedes, que a documentación que tuveron a seu dispor, que a puderon ter analizada. Pero creo que en algunhas cuestións que están errados ou non o revisaron a fondo. Por iso que voulle a facer agora unha intervención que vai, ou pretendo desmontarlle, algunhas das cuestións que quixeron colocar e facer máis política pouco constructiva deste orzamento. Primeiro, sorpréndeme escoitar que chegan tarde estes orzamentos. Expúxoselle no seu momento cal era o motivo. Vostedes acataron a resposta que lle demos e foi unha resposta
que entendimos fiable, dado que a nosa proposta era real. Acabábamos de recibir a resolución da EDIL e quixemos, parecíanos moi responsable xa encaixala neste orzamento. Está aquí a interventora que nos acompaña, ela pode dar crédito se os orzamentos naquel momento xa estaban non ou avanzados na súa elaboración. Pero iso non é significativo. O importante é que este goberno sempre ten un orzamento anual. E non vai a entrar o día 1 de xaneiro, pero sí vai a estar en vigor xa no primeiro trimestre do ano por botar un plazo máis longo. Este orzamento é o maior da historia do Concello de Lalín, pero non solamente nos seus 34,92 millóns de euros, sino que o importante non é ese tamaño, como digo, sino que é a composición, o que fan a suma deses números. Son casi 14 millóns que van a investimentos reais, é dicir, alrededor de 4 de cada 10 euros do gasto total. E isto define ese orzamento do cambio, non de simple continuidade. Un orzamento que non se limita a manter o día a día, sino que pretende deixar obra, patrimonio público e unha pegada visible no territorio. Estas contas estrutúranse en 3 piares moi nítidos. O primeiro, manter e reforzar os servicios públicos, aínda que o corazón da gobernabilidade está tanto no persoal como nos bens e servicios do funcionamento diario. A maioría das partidas suben. Vostedes decían que as relacionadas cas persoas maiores, as persoas con problemas, os cativos, que tiñan unha subida pírrica. É que xa partíamos dun orzamento moi real no anterior e que estamos a rematar, pero aínda así incrementase nun 10%. O gasto corrente supera os 20 millóns, e aínda así, síguelles parecendo un elemento clave non para vostedes na estabilidade, para nós si é clave ese dato. Hai un aforro corrente positivo porque os ingresos correntes superan os gastos en máis de 1,2 millóns de euros. Non está hipotecado o Concello de Lalín nin o seu funcionamento, como queda claro neste dato que lle acabo de dar e que vostedes deberían de ter en conta tamén. O segundo piar deste investimento estratéxico que é este orzamento é que pretende transformar o espazo público, a mobilidade, os equipamentos culturais e deportivos e a cohesión territorial. Este orzamento non é cemento ou formigón, sino que é unha aposta por facer Lalín, por facer cidade ao mesmo tempo que humanizando as prazas no centro, pero tamén actuacións en núcleos das parroquias, centros sociais, camiños, abastecementos de agua, pequenas infraestructuras que non son sempre fan ruído mediático, pero que determinan a vida das nosas xentes. Tamén non é solamente o casco urbán. Lalín é urbán e é rural, xa que as áreas parroquiais teñen un peso moi importante, teñen moito que decir e, polo tanto, os investimentos tamén se reparten nesa mesma proporción. E o terceiro piar é a responsabilidade financiera como marco de xestión. Nas verbas de ustedes, teño que decirlle que a débeda que si vai a manter este Concello, e xa sabíamos que iban a dicir que era o típico de moito anuncio, moita obra, pero a que precio, indicarlle que a débeda do Concello de Lalín, por máis que insistan, é unha débeda controlada, moi por debaixo do limiar do 75% que marca a legislación para ter a tutela do Estado. E o custo financiero e a amortización representan só alrededor do 3,5% do orzamento, que traducido a lenguaxe coloquial e para que nos entendemos, pedimos crédito, é certo que pedimos crédito, como pediría calquer goberno con responsabilidade para executar os proxectos como os da EDIL, pero é para o que queda e para o que se ve, non para pagar gasto corrente. Voulles a dar un dato. A día de hoxe, a débeda sitúase en torno ao 43%. E cando se concreten as operacións que figuran neste orzamento que presentamos, se fose necesario, o endebedamento quedaría por debaixo incluso do 65%, quedando, polo tanto, bastante marxen de obra. Este orzamento sostense, ademais, na idea que se estamos a repetir, que en realidade non lle pedimos máis á xente, traemos máis recursos de fora. O peso das transferencias de outras administracións é determinante.
máis de 10 millóns en transferencias correntes e máis de 9 millóns en transferencias de capital para investimentos con fondos europeos e plans provinciais. Iso permite manter os tipos de impostos e tasas sin incrementos e poder facer un investimento moi importante. O aumento de ingresos ven da maior xestión dos padróns, da actualización de datos e da capacidade para captar fondos. E xa volvendo de novo aos investimentos, o nome en mayúsculas do capítulo 6 é o Lalín próximo, encaixado na estrategia EDIL. Como foi antes a EDUSI, que rematamos nunhas porcentaxes de execución altísimas e que vai a ser a ferramenta de futuro para que esa financiación poida ter o seu fin e afrontala, non queda outro remedio. Vostedes o fixeron e así foi. Tuveron que ir vostedes tamén e planteaban un crédito. Pois neste caso é exactamente o mesmo. A intelixencia financiera deste goberno permiteu que o crédito ao que temos que ir para acometer esta estrategia de 4,2 millóns de euros sexa moito menor que o que van a ter outros concellos que teñan a mesma financiación, gracias a que tiñamos moi avanzada a estrategia e a que encardinamos a financiación. Nesto aproveito para responderlle á señora Alba Fornos, que decía que no 2026 non íbamos a ter esa senda rematada. Evidentemente, o horizonte é o ano 30. No ano 26 o que temos, o primeiro hito é no ano 26, en decembro do 26. Temos que ter o 30%. E neso estamos xa traballando para poder cumplir ese primeiro hito, pero ainda nos queda un 70% que executaremos hasta o seu remate no ano 30. E volvo a insistir, porque semella que prefiren vostedes colocar outra idea, que é que o capítulo de investimentos non se presenta como actuacións soltas, preséntase como un plan concreto e global, coherente e maduro, que se traduce en esas obras de humanización, modernización e máis espazos para as persoas, maior conectividade, centros sociais renovados, como que acabamos de rematar na área de Carragoso e que hoxe mesmo vamos a presentar na área de Vilatuxe, e máis espazos como infraestructuras sociodeportivas e de mellor mobilidade. Gracias a esa xestión, que vostedes non queren admitir, podemos decir que cada euro que poñemos chegan varios de fora. Antes de rematar, vou tamén dar resposta a algunhas das cuestións que plantexaron. O bono comercio, evidentemente, vai a ser unha realidade. Poderon vostedes ver no documento que lle presentamos e nas miñas palabras xa o indiquei. Evidentemente, aquí é un documento económico, un documento contable. Cando se poña a funcionar, conocerán ustedes o procedimento e as bases. Pero, evidentemente, se non partimos de unha cuantía económica que o faga realidade, pois é na subvención nominativa á EDEZA. É aí onde poden... Perdón? E nós temos que ser adivinos. Bueno, adivinos non. Entendo que da mesma forma que fa unha interpretación negativa do orzamento, tamén a poden facer unha lectura en positivo. A subvención nominativa á EDEZA para campañas de dinamización, e yo dixen, se ustedes incluso non o viron, ou non o leron, ou non o quixeron interpretar, na miña exposición sí que lle dixen que iba un importe para poñer en marcha os bonos comercio. Por outro lado, a subvención de roteiros, que tamén mencionaban que deixábamos a roteiros, pois que, bueno, que lle facíamos esa cruz que vostedes queren vender. Pois mire, sean tamén prácticos con contido nas súas verbas. A subvención de roteiros non está como subvención nominativa, pero os roteiros, como calquer outro colectivo, sí que pode participar nas subvencións que ten o Concello de Lalín tanto dentro do ámbito deportivo como do ámbito cultural. Entonces, non queiran, non fagan demagoxia con cousas que fan ferida, e vostedes sábeno perfectamente. E xa para rematar, quero dicirllos que o 2026 é esa mestura na que aproveitamos esta oportunidade que nos puxo
os fondos europeos e das que creo que non, afirmamos que damos bo recaudo do que recibimos, porque mantemos unha boa práctica de execución nos fondos europeos e tamén desa cooperación interadministrativa para dar un salto adiante asumindo ese crédito que sí que temos que facer e que non nos ruborizamos porque quen non xestiona, quen non fai, nada preciso, pero que o sacamos adiante con solvencia e que quedamos por debaixo das porcentaxes establecidas para non acadar esa tutela financeira. Léanno como queiran, pero estamos ante unhas contas que buscan poñer os alicerces do Lalín da vindeira década e para facer un concello máis vivible, máis competitivo e con máis oportunidades sin cargar o custo sobre as nosas familias. E xa remato. Gracias pola atención, aínda que non lles guste. Gracias, María Paz. Non, é mentira. Empezou en 10 e depois quedou atrancado en 8 e logo cambiei, e logo puxenlle cando había 8 puxenlle 5 e agora dei 2 máis. Non, que quedou atascado, non consumeu os 10, cando quedou atascado en 8 minutos. E despois puxenlle, cando rehabilitei o marcador, puxenlle 5 minutos. Enténdanos así, con prisas non se pronuncia ben. Hoxe levamos o tempo... Paco, tes a palabra. Dime, Paco, canto queres? Non, 5 é o que acordamos. Exacto. E depois, se preciso máis, atáscame aí o rollo. Bueno, a ver, unha cuestión. Falar, claro, escoitar o PP, dicir ou falar de responsabilidade financiera é, desde logo, un termo antagónico o que é a xestión do día a día do Partido Popular. Decir que temos un pouco endebedamento, cando estamos no 65%, non moi lonxe, como se dixo aquí, sino moi perto do límite, e con cuantías, insisto, porque eu creo que hai que falar a xente de cuestións máis gráficas, non? O Concello de Lalín, para o vindeiro ano, debe 12 millóns de euros. E vai xerar de intereses desos 12 millóns de euros a maiores medio millón. Esta é a xestión que vostedes hoxe van a aprobar aquí. E que, obviamente, eu coincido nunha cuestión, que claro que vai condicionar os vindeiros anos este orzamento, e máis que os vindeiros anos, porque, desde logo, baten o récord histórico de financiamento. Insisto, seguramente, como digo sempre, porque os cartos que xestionan non son de vostedes, senón isto é máis que evidente que non o farían. Mire, hai unha cuestión en servizo social que hasta admitiro, non? Que a partida, como lle dixen eu na anterior intervención, que menos medra, prácticamente insignificante, nun momento tan delicado como este. Estamos vendo os datos, que comentaba aquí coa compañera, con Ariadna, que Lalín, nos 5 últimos, multiplicouse por 5 as solicitudes de axuda e inclusión social nos 5 últimos anos. Multiplicouse nos últimos 5 anos estas axudas. O Concello de Lalín, que vostede controla estes datos mellor que a min, no pasado ano, que son os últimos datos de inclusión social, houve 136 solicitudes de axuda. Nun concello como a Estrada, da nosa categoría, 21. Ou do Risga houve 79 en Lalín e 15 na Estrada. Isto, obviamente, que reflite unha situación económica que está pasando a xente bastante delicada. E nós, desde o BNG, somos dos que pensamos que aí é onde hai que apostar e onde dar cobertura. E que, ademais, xa non incluso falamos, para falar claro, do que é empobrecemento, senón que o conxunto da ciudadanía cada vez se ve moito máis condicionada para poder facer a súa compra, para, desde logo, ter algo básico como a calefacción, etc., etc. Gastos dos que non se dan escapado. E este goberno non protexe a ciudadanía e, desde logo, vai por outro lado. Mire, os veciños e veciñas de Lalín teñen que saber
Os municipais de Lalín teñen a orden deste goberno de ingresar 41.000 euros máis por multas, un 30%. Isto que reflite os orzamentos, que ingresos por multas vai subir un 30% en cantidad de 41.000 euros. Que ninguén no vindeiro ano se engane. Moito cuidado a hora de aparcar, porque até aí vostedes lle van cargar a cidadanía, desde logo este gasto. E, obviamente, que o goberno, frente a iso, frente ao espolio económico dos petos dos veciños e veciñas, frente a iso, pois mantemos un goberno que, desde logo, tamén, como a débeda, o máis caro da historia, pasando dos 700.000 euros en todo o seu conxunto, non? Por lo tanto, incluso cando me fala de modelo urbano, pero de que modelo urbano están falando moderno para a xente? Pero se vostedes están gastando sin ningún tipo de modelo, están gastando para que despois pasen, incluso en rúas que non se precisa por como estaba, para que despois pasen os coches por riba delas, queimando millón, sin ningún tipo de criterio. Bueno, eu, de verdade, se algo creo que carecen é precisamente dun mínimo modelo urbano, non? E frente a iso, insisto, as cuestións máis do día a día, de máis desprotegidas, de cuestións básicas como o comercio, que vostede non quere aclarar, supoño que o farán para os seus amigos da EDE estos bonos e para o resto da cidadanía, pois os cartos non irán. E mire, eu insisto, me parecen e non, para o BNG son dos peores orzamentos. Son os orzamentos que queremos insistir que non engañen a xente, porque precisamente non hai recursos e, sobre todo, cando se cargaron tamén todas as emendas con BNG, fixo no Parlamento Galego. Van ser un ano que ven que, desde logo, de outras administracións non van poder sacar absolutamente un euro. Grazas, Paco. Ten turno para Ariana. Perdón, para Alba Forno. Bueno, a ver, varias cuestións. Falaba Paz Pérez de que o importante é que se teñan orzamentos, ainda que non entren en vigor 1 de xaneiro. Bueno, eran vostedes os que dicían que era unha absoluta prioridade ter os orzamentos aprobados para que entraran en vigor o 1 de xaneiro de cada ano. Pero, bueno, é que sempre topan unha excusa para xustificar que non chegan a tempo. E este non é o primeiro ano. Este ano toparon unha excusa, fai 2 anos toparon outra, e, bueno, seguirán as atopando. Dicía tamén que non lle piden máis á xente. Está dicindo isto ao tempo que orzamentan a maior recadación da historia do Concello. Bueno, falaba tamén de planificación estratégica para xustificar que metan o edil e que metan as outras subvencións, bueno, da Deputación e das diferentes da Comunidade Autónoma, etc., no orzamento. E isto fixeron non porque vayan a executar evidentemente estas cuantías no 26, como ben dicía vostede, senón porque queda ben engrosar as cifras, non? Que parece moitísimo que é o que van a facer este ano. Non orzamentan o 30% ese que falaba Paz Pérez, que é o que prevén facer agora no 2026. Orzamentan o 100%, que estará feito daqui nuns anos, esperemos. Despois, dicía tamén que a débeda era contida. Bueno, a ver, 12.556.000 euros 436, eu creo que non é unha débeda contida, é a maior débeda da nosa historia, porque os 8 millóns de euros aos que chegamos ata aquí, súmanselle os 4 a maiores para cofinanciar o edil, non? E falaba tamén que está por debaixo do límite que marca o Estado, evidentemente, pero non moito por baixo, non vai a pensar. Eu creo que, como xa dixen antes, por neste orzamento falta ter en conta cuestións moi importantes, como son a vivenda, que xa o dixen antes, políticas de integración, de seguridade cidadá. Temos problemas na rúa, temos problemas de convivencia, dificultades entre os veciños e veciñas e non se está facendo nada. Para o comercio, bueno, claro, viña aquí co do bono comercio, pedinlle que o explicara e o único que dixo é que iba dentro da subvención nominativa a ED. É que non o vimos nós, pero que é o que tiñamos que ver? Eu aquí vin que iba unha subvención para a EDE, o menos que vou pensar é que pretenden meter o bono comercio dentro da subvención nominativa da EDE, que son 36.000 euros, entendo que eses 36.000 euros non irán o 100% para o bono comercio e xa nos explicará como vai actuar a EDE para recadar a outra parte, que é o que teñen que poñer os clientes que van a mercar aos establecementos. É que é algo que está funcionando en todos os concellos a nivel Xunta de Galicia, por nós temos que facer aquí unha atrapallada para non facelo ben como están facendo outros, co sinxelo que é a veces copiar.
Pois non. Bueno, pois xa nos explicará vostede como é que vai facer, pero aquí, nos orzamentos, non figura por ningún lado. Figura unha subvención á AEDE. Eso sí que figura. O bono comercio non figura por ningures. Que, por certo, chega tarde, que levamos 4 anos esperando. E, por certo, tamén, non sería suficiente cos 36.000 euros estes que é o que orzamentan en total para a AEDE. Iso falando de comercio, de rural, pois outro tanto do mesmo, que estábamos comentando antes, o que hai non chega, deporte, propoñen unha subida que a nós parecenos totalmente insuficiente. E, bueno, en resumo, eu creo que isto non responde ás primeiras preocupacións e ás necesidades dos veciños. Eu sigo me preguntando como é que a prioridade vai a ser a vivenda, cando a vivenda non aparece prácticamente en ningunha partida nestes orzamentos. E, bueno, pouco máis vou a dicir. Evidentemente non podemos estar a favor. O que vimos aquí, eu creo que deixa moito que desexar. A débeda, por moito que vostedes digan que é unha débeda contida, aparte de ser a máis alta da historia, eu creo que é unha débeda perigosa, canto menos, e o que están a recadar dos veciños e veciñas, pois tamén é moi sinxelo facer o orzamento máis alto da historia, cando recadan moito máis dos petos dos veciños e veciñas. O difícil sería facer o contrario, non cargarlle esta subida no orzamento aos petos dos veciños e veciñas. E remato. Gracias, Alba. Turno para... Ben, pois, para rematar o debate dos orzamentos, só algunhas pinceladas, porque xa falastes aquí largo e tendido tanto a Teniente Alcalde como aos distintos voceiros, e creo que pouco hai que engadir, pero escoitar a Alba dicir que imos fora de plazo non é o partido máis axeitado para decirnos que imos fora de plazo no presuposto, porque o Estado leva con 3 prorrogados. Por certo, que sepas, Alba, que o feito de que o Estado os prorrogue sistemáticamente está nos perjudicando os concellos. Vos decides desde o Goberno ao revés. Decides que porque o PP non aprobou o teito de gasto que nos perjudica. Non. Perxudícanos o feito de que non hai orzamentos do Estado. E nada máis e nada menos que desde hai 3 anos. E me temo que vai continuar un cuarto. Se vos non remediades desde as bases e decides a Pedro Sánchez que convoca eleccións, que sería o correcto fazer un novo goberno, que ao mellor sodes vos os que gobernan, non hai que decir o contrario, pero polo menos que haxa un goberno novo que poida fazer unhos orzamentos, porque que un concello prorrogue os orzamentos é grave, que unha deputación prorrogue os orzamentos é grave, que a Xunta, que unha autonomía prorrogue os orzamentos é grave, que o Estado prorrogue os orzamentos é moi grave, porque o Estado é onde emanan os outros. O Estado é a porca que lle dá de mamar aos ranchiños todos que hai polo mundo adiante, que son as autonomías e máis os concellos. Entón, que ocorre? Se a porca non dá leite, onde imos sacar o leite? Quen vai alimentar a tanto? Oye, o Estado é o Estado, é o que ten que alimentar a toda a súa prole, e non o está facendo. Por lo tanto, Alba, aí non estuveches moi acertada, pero permíteme dicirche que non estuveches moi acertada. Pero, sí. Ben, dicíades no SOE na primeira nota de prensa que destes que o noso presuposto era un orzamento que era asfalto e propaganda. Asfalto ainda non vai recollido aquí, vai haber asfalto, claro que vai, pero non vai recollido aquí moito, vai moito máis, vai che boa. O asfalto non está recollido aquí, Iso ainda é maiores, oiches? Iso ainda é maiores, e vai a velo, claro. Con respecto ás pinceladas que lle quero dar ao bloque, dice que dedicamos menos a deporte do que recaudamos. Paco, iso é mentira. Primeiro, dedicámoslle a subvencións deportivas 95.000 euros. Obviamente, unha das cousas que pideu compromiso é dotar de 25.000 euros máis esa partida e está dotado. Por lo tanto, vanse entregar as subvencións deportivas 95.000 euros. Que deberían ser máis, xa nos gustaría, pero dixo unha cousa que non quero deixar pasar por alto, e é que recaudamos máis do que gastamos en deportes. É mentira. Ti chamarlle recaudar no que gastamos máis dos 95.000 euros, pero mira, aí vai todo do Lalín Arena. Logo o personal do Lalín Arena que lle pagamos? Con padres nuestros de bloqueo? Home, sí, pero, a ver, pero unha persoa...
pero quero dicir que unha persoa que vai ao Lalín Arena ingresa cartos en materia deportiva, de acordo? Pero despois aí hai que pagar o que costa o Lalín Arena, enerxía, unha cousa, é o persoal, e hai que pagalo. Xa nos gustaría empatalo, Home, algo recaudase, afortunadamente, pero aínda moi lonxe de chegar a iso, por suposto. Eu creo que aí facemos unha xestión axeitada, primeiro, porque consideramos que é básico o deporte, e en Lalín temos máis disciplinas deportivas que algunha cidade. Aquí practicanse hasta 29 ahora disciplinas deportivas. E o que máis e o que menos, home, obviamente atendemos menos algúns deportes que a outros, por razóns obvias, pero aquí hai un montón de disciplinas deportivas que noutros concellos xa as quixeran. E nós témolos como se fóramos unha cidade. Obviamente non nos leva unha gran digamos, non nos leva unha gran cantidade presupostaria, pero se nos piden os venezolanos que lles axudemos a ter un campo para xogar ao béisbol, pois xo teñen. Bueno, por favor, os galegos son os que xogan ao fútbol, ao balonmano, ao atletismo, que é o que levan, son as grandes partidas. Pero bueno, nunca choveu a gusto de todos. Con respecto á vivienda, señores do PSOE e máis señores do Bloque, a ver, o Concello de Lalín está facendo o que está na súa mão, e é poñer solares. Ou é que acaso o solar non valen cartos? Nos puñamos un solar a disposición da Xunta de Galicia e dixémoslle que tiñamos outros para poñer. Cando o Estado lle dé ás comunidades autónomas suficiente furrullo para poder financiar máis viviendas, a Xunta fará máis viviendas, e Lalín terá máis viviendas porque ofertaremoslle moito máis terreno, porque de momento ofertamos un solar, pero que saben vostedes que nós temos moitos máis solares, como saben perfectamente. Por lo tanto, aquí non se vai deixar de fazer ninguna vivienda social por falta de solares. E, ademais, estou negociando que a consellera actual, que teño que decir que a consellera actual está se portando moi ben con Lalín, no tema de viviendas e noutros temas, porque tamén en infraestructuras vamos a necesitar dunha maneira importante, pero sobre todo en materia de vivienda, e xa estamos traballando noutro paquete de viviendas que sea máis factible, porque en teoría poderíase facer máis rápido. Por lo tanto, sí que poñemos a nosa parte para as viviendas. Quen pode poñer máis co solar? Os concellos por aí adiante poñen o solar. Hai concellos que, obviamente, que teñen unha cantidade de diñeiro e son que teñen unha cantidade de ingresos que veñenlle de algunha infraestructura potente que teñen instalada no seu concello e que, polo tanto, poden dedicar algo máis. Pero os concellos normales de España o que fan na aportación a vivienda é poñer o solo, e non todos, porque noutros, encima, compra o Estado, compra con diñeiro do Estado, compranse viviendas, chao municipal para fazer viviendas. Aquí non. Aquí non estamos dispostos a poñer o que faga falta. Por lo tanto, iso non é unha crítica que nos poidan facer. Con respecto á débeda, home, claro que nos endedamos para fazer cousas, pero iso é perfectamente asumible. Dixo moi ben a concelleira, nós temos que poñer un crédito, nós levamos no orzamento a petición de unha posibilidade de pedir un crédito. Iso non quer dicir que o vamos pedir totalmente, podémoslo pedir parcialmente, que é o que aspiramos. Nós non aspiramos a pedir todo o crédito que poñemos no orzamento, pero se non conseguimos fuelle de outras administracións, non nos vai quedar máis remedio. Eu espero conseguirlo, xa lle lo digo, especialmente da Diputación. Por lo tanto, non creo que nos agotemos, e non xa se saberá, para cando remate este ano que ven, xa se saberá, e xa verán como nós non executamos, non pedimos todo o crédito que iba previsto no orzamento, seguro. Estou plenamente convencido. Salvo que nos fallen as previsións, que tamén pode ser. Porque, ademais, a ver se sabemos dunha vez que un presuposto, un orzamento, é un fato de previsións. Claro, tamén poñemos na recaudación do que pode haber de multas. Oiga, cando fai o presuposto a DGT, supoño que pon pa multas e ainda non as puxo, Ainda non as puxo. Eso aseguro yo. Porque sabe unha cousa? Porque actualmente xa estamos ingresando porque, a ver, aquí non me digan que hai moita presión cando imos ás veces por algunhas rúas
donde hai coches aparcados en doble fila dos dous lados. E se non mirada a lía de Matemático Rodríguez pola tarde, estamos fartos de que os veciños protesten porque aparcan uns coches xusto, ademais hai un aparcado en doble fila e aparca outro en doble fila xusto enfrente, para que non dé pasado ningún. Por lo menos se dan feito un bypass. Quero dicir que non me digan que aquí hai presión de multas, hai a presión normal de algunha xente que é moi reincidente. Iso é a verdade absoluta. Xente que é moi reincidente. E senón, en xeral, a presión das multas en Lalín é baixa. Porque, mire, se se multara todo, sí, non, digo que se se multara todo o que se debería multar, asegurolle que non era un 30% máis, sería un 300% máis, se se multara todo o que realmente se pode multar. Procúrese andar uns por entre os outros e non se abusa aquí das multas para nada. Que ocorre? Que a xente, cando a multan, queixase, pero cando sufre o aparcamento malo de outra persona tamén se queixa. E despois ocorre moito eso de que o que vai por dirección contraria a unha autopista escoita pola radio un tolo vai circulando pola tal en contra e di el, non, un tolo non, todos carallo. Entón, ao final, aquí tamén algún pasa un mismo, protestan porque non multan a outros e el infringe. Eu algún cando me ven, é normal, vos sufriste, lo seguro, cando estuvestes gobernando, venche protestar e dille, mira, pero unha pregunta, solo despois de escoitarlle o rollo, escoitarlle que ten a súa razón para que non o multaran. E mira, ti estabas mal aparcado ou non? Eu sí, pero tamén había outros. Pero estaba mal aparcado, eu non creo que o guardia faga esa discriminación, pero ti non podes protestar porque te multarán se estabas mal aparcado. Estabas en doble fila e levabas ali 15 minutos ou 20, que votan algúns, porque hai xente que aparca en doble fila para ir tomar café. Outra cousa é que ti vais desesperado e aparques en doble fila para ir á farmacia ou para algunha outra cousa, ou porque tes unha doenza ou calquera cousa. Non, algún aparca en doble fila para ir tomar café. E esas costumbres, obviamente, había que erradicalas. En definitiva, que non multamos moito, en definitiva, que rexeito rotundamente que somos un goberno, que somos malos xestores, como decía o señor Vilariño, que dio, pero estou convencido de que non o cree, pero convencidísimo. Se estuvera tan seguro non ter un accidente ou por aí, estaría tranquilísimo, pero non é o caso. Estou seguro de que non cree para nada que somos uns malos xestores. Somos uns bastantes bons xestores. Habrá os mellores? Eu non digo que non, porque nunca se pode presumir de que era o mellor en nada, porque o mellor en nada, en todo, non hai quen sexa. Pero nós, a xustificación de que somos bons xestores está en que o orzamento que temos, moitas veces, multiplicámoslo por 2 con xestión con outras administracións. Eu podo lle asegurar que na Diputación dannos o que nos toca e que nos tratan ben, bastante ben. Na Xunta dannos o que nos toca e nos tratan ben e nos dan un pouquiño máis do que nos toca, un pouco máis. Eu non digo moito máis porque despois celanse, pero dannos máis do que nos toca. Igual que na Diputación. E no Estado van nos dando. Tampouco hai que queixarse, ahora no Edil deron 6,5 millóns de euros, tamén menos mal. E eu podo dicir unha cousa e remato. Unha das cousas que me sosteñen a min amarrado a este duro banco, porque é duro, e vostedes viviron, non? É a capacidade que neste momento ten Lalín de interactuar con outras administracións. Interactuamos como naide ca Diputación, como naide ca Xunta de Galicia, e bastante ben co Goberno. E se algún día temos a sorte de que goberne Feijóo, ainda vamos interactuar máis. Non, eu non digo se a panacea, por seguro, o primeiro Cristo que imos ter con vostedes é pola autopista, xo sei, non hai ninguna dúda, xa yo garantizo, non hai dúda ninguna. Pero o que quero dicir é que algunha cousa pillaremos que ahora mesmo non temos. Entón, a ver, eu créanme de que eu quero facer o mellor para este pobo como calquer que este gobernando o seu pobo, como a calquera. Pero eu utilizo os medios que teño, Asegúrolle que, por deformación profesional, cando vou a un sitio,
estou pensando fundamentalmente en Lalín. E a proba onte, donde fun a un comité de dirección do partido, obviamente era para outras cousas, era polo que había acabado de pasar en Extremadura, etc., como se convocan os comités que fan todos os partidos, non? E eu aproveiteino para temas exclusivamente de Lalín, hasta o punto de vista de que o cuarto, cando lle fun co problema, o cuarto, xa me dixo, oye, o cupo de Lalín hoxe vai coberto. Obviamente ali estaba Rueda, obviamente ali estaban outros que tiñan que estar, eu aproveito o que podo, pola conta que me ten. E remato agradecendo a compromiso o feito de que voto o orzamento a favor. Non é un tema menor. Non é un tema menor porque ao mellor eu cando estaba na oposición non o facía. Por lo tanto, bueno, xa, pero podía habelo feito. Tamén ti hasta agora non o votache nunca a favor. Entón, eu quero agradecer porque, independentemente do que cabile cada un, sin dúbida, era bo que houbera máis armonía entre gobernos e oposición. E digo eu que fun as dúas cousas, goberno e oposición. E cando fun unha oposición dura, sin dúbida. E, por tanto, agradécese dunha maneira importante o feito de que se nos pediran unhas melloras que pola nosa parte concedémolas e estamos moi satisfeitos de habelo feito. Eu quero agradecerlle a paz que estuvo fundamentalmente nesa negociación co señor Cuíña e que o levaron a cabo, e quero agradecerlle que eu creo que este orzamento, que é o máis alto da historia, por unha razón que todos sabemos, pois se non houbera o edil non era o orzamento máis alto da historia, pero por o edil é o orzamento máis alto da historia, pero que, aínda que endeudamos o Concello, é porque é necesario. Se ustedes tuveran o edil, houberan feito o mesmo que a nós, non teño ninguna dúbida, eso xa reconoceron vostedes e nós reconocémoslo. Eu espero que cando nos pagan os cartos de edil, aminoremos esa deuda, pero obviamente eu espero, pero depois hai que demostralo. Por lo tanto, nin creo que pidamos o crédito total, non creo, nin creo que non abaratemos, digamos, a débeda que podemos ter. E a débeda, o máximo sin que te tutele o Estado, saben que é o 75%, e nós non chegamos aí. Por lo tanto, forzamos a máquina. Bueno, eu na miña filosofía de vida política levo forzando sempre. Isto que me dicides hoxe non me dixestes menos cando fixemos o Concello, do que me atopo francamente satisfeito, e cando fixemos o Arena, do que me atopo satisfeito, e cando fixemos outra serie de cousas. Quer dicir que ás veces cando un ten que facer algunha cousa importante hai que endebedarse. Eu creo que se vai a notar cando rematen estes 4 anos, en maio do 27, vais a notar un pequeno cambio, eu creo que un pequeno gran cambio, importante en algunhas cousas do futuro de Lalín. E a gran plaza que moitos critican, que nos está dando traballo, nos estamos negociando moitas cousas para a gran plaza, que nos está dando traballo. Cando este feita, xa veredes como a maioría do povo vai na aplaudir. Estou convencido. Estou convencido, non teño ninguna dúbida. Estuvera dúda de outra cosa, pero eso non teño ninguna dúbida. Pero claro, o camiño é espiñoso, porque hai que negociar co do casino, houbo que pagar e meter aí o plan concellos de prácticamente 2 anos. En definitiva, oye, cando un quere unha cousa, algo lle costa. E, aínda que non vai no orzamento, con que poidamos comprar a casa esa que hai frente ao Concello Vello, ímolo a comprar. Estamos en tratos, aí está facendo unha moi boa labor Pablo Areán, cando cheguemos a un acordo, que nos falta un pouco, porque saben que non podemos pagar máis, o técnico municipal informa, onde informa, esa casa gustaríanos tirala para abrir o que é o centro de Lalín, a esta parte nova que é o xulgado e o Concello, abrila para que ti desde o kilómetro cero poidas ver cara abaixo, aparte de que pasa o Camiño de Santiago, por aí, etc. Entón, ainda que non vai nos orzamentos, querémoslo facer. E outras cousas que non vai nos orzamentos, tamén nos querémoslo facer. Con pólvora do rei? Non, pero se lle podemos quitar a outras administracións, aforrámoslo nós. Así que creo que temos un rumbo político claro, unha débeda controlada, razonablemente controlada. Xa me gustaría facer iso e non ter deuda ninguna, pero esa é a cuadratura do círculo e para min resultame imposible. E a capacidade xestora
eu creo que é innegable. Por cada euro que se invirte na liña que pon o Concello de Lalín, chegan de outros lados, outras administracións, Xunta, Diputación, Estado, etc., chegan non outro tanto, máis de 3 veces máis. Por lo tanto, non me pode dicir que somos malas xestores. O presuposto é un artiluxo para camiñar unha administración, é necesario, pero é como unha folla de ruta, pero non deixa de ser un documento flexible. Por tanto, hai cousas que van no orzamento que se cumplirán, e outras que non se cumplirán, e outras que se cumplirán, pero de outra maneira, o mellor máis ambiciosa, porque nos chega unha axuda do outro lado, como algunha que estou contando. E tamén lle digo algunha cousa. Se podemos, por algún tema importante para a LIN, se temos que endeudarnos máis, sin pasar do límite, farémolo. Non queremos pasar do límite, pero se nos cae na mão algunha cousa que nos pode caer, que estou gestionando, sin dúbida que sin pasar do límite, como digo, pero iríamos aínda máis porque son cousas que só pasan unha vez na historia. Así que, moitísimas gracias, Rafael Cuña e o seu equipo por votar a favor os orzamentos. É unha proba de madurez democrática que te honra e que vos honra e que creo que é bo para a LIN, porque, sin dúbida, é un reforzo importante a un orzamento que, cando nos reclames algunha cousa, do mesmo terás outra forza moral que se non o apoyaras, porque a min cando se Paco Vilariño me chama por unha cousa de orzamento, non lle vou ter en conta como lle vamos ter a vostede por razóns obvias, pero non só pola forza política, sino que contribuiu a votar o documento a favor. Así que pasamos a votalo. Entón, moitas grazas a todos pola pacífica debate e vamos a votalo. Tere, último voto. Fun firmar un convenio con Gadisa para o cocido. E podían hoxe, por iso subín daquelas. Non fun tomar un bocadillo, que iso, pois, fun firmar un convenio con Gadisa. Por 4 anos, por certo. É unha empresa que se porta ben connosco, hai que dicilo. Ben, están os 20 votos emitidos, a favor o Goberno máis compromiso, excepto Tere Varela, e en contra o PSOE e Malo Bloque. Rousa, preguntas? Paco ten a palabra. Espera, deixa que me desgarde isto aquí. Deixa aquí agardar a votación, é que isto vai regular. Viz, agora, xa agardou. Paco, tes a palabra. Si saben algo desde o Goberno de como está a devolución do material do legado de Higgins, se hai algunha noticia, algunha novidade, ou está todo igual? A devolución do legado... Eso está en Liñares, a que te refieres? É que non sei a que te refieres. Non. Tú des polo que é polo que prestamos a Cruces. Xa sei. Si, eso foi unha operación. Ben, máis preguntas? Anxo, ten a palabra. Moitos veciños e comerciantes comentamos últimamente que desde que se cambiaron as luminarias hai menos luz nas rúas. Entón, quería saber se se fixo algún tipo de medición, se hai algún informe técnico. As luces teñen potenciómetros dependendo da hora. É dicir, as luces, en teoría, debían arrancar con máis forza e logo, a medida que vai pasando a noite, vai apoucando. As luces son, quero dicir, non teñen a mínima luminosidade ás 9 da noite que ás 3 da mañá. En teoría, vamos, é o que nos venderon a nós. Sí, pero quizáis habería que revisar a potencia, porque sí que vimos que noutros sitios houve que intervir. O mellor é do día, ou sabe Dios, pero bueno, pode ser, hai que mirar. Estes días, por exemplo, si vas polo centro, neste caso, pois ás 6 da tarde, teñen moi pouca iluminación. Entón, bueno, si se pode revisar eso, non sei se hai algún tipo de medición,
As da calle principal, esas non son fáciles. As que son isabelinas, as que son isabelinas é moi malo de darlle potencia, pero aí tiñamos o dilema de ou quitalas e poñer outras luminarias ou deixar as isabelinas. As isabelinas dan a potencia que dan. Esas nunca deron moita luz, pero esas teñen a mesma luz que cando as cambiamos. Hai queixas tamén de pasos de peóns. Hai 2 pasos de peóns que en concreto que me dixeron que se vía pouco tamén polo tema este. Mirámoslo. Máis cousas? Rafa, ten a palabra. Mario, ten a palabra. Veciños e veciñas de Lalín puxeron estes días en contacto con nos tras presentar reclamacións polas facturas de augas e consumos superiores aos reais, así como períodos de facturación que non sempre son trimestrais, como ben marca o servizo. Estes días podémoslo ver na prensa. A pregunta é se ten o coñecemento o Goberno municipal destas incidencias coa concesionaria Godeza e que medidas pensa tomar. Nada máis. Sí, Paz sabe deso. Sí, leíamos o domingo na prensa. A verdade é que constaba de 2 queixas que si se formularon aquí no Concello, se derivaron á empresa concesionaria, a Coadeza, e foron resoltas xa favorablemente. A raíz da noticia que vimos o domingo, puxémonos en contacto cos responsables da concesionaria. Onte mesmo tivemos aquí unha reunión, nos aclararon, de feito xa sai unha nota tamén aclaratoria na prensa, o que se supón que pode ocurrir, porque a eles tampouco lle constaba como tal situación que se explicaba nas oficinas, que pode deberse que cando están facendo as lecturas, o persoal que teñen para facer non é exclusivo para facer as lecturas, entón pode xurdir algunha incidencia, algunha cuestión que teñen que interrumpir esas lecturas. E si pode ocurrir que a veces non sexan os 90 días, aínda que no grosso, na totalidade, na estadística que nos aportaban, pois estaba moi próximo aos 90. Ben, é certo que se poñen a disposición, calquer persoa que pase pola oficina, analizan o caso en particular, para que non genere ningún trastorno no consumidor de que lle poida incrementar e cambiar de tramo. Pero xa digo, constancia non tiñamos. E tamén é certo que os períodos, aínda que se salten, son correlativos. Na factura vai de tal data a tal data, no seguinte día. Outra cuestión de momento non vos podemos aportar porque, xa digo, non temos constancia de máis de 2 casos que xa foron atendidos e en meses pasados. A lectura non é automática. Ás veces ten máis días unhas e outras. Gracias por non querer escoitarme, Paco. Feliz. Bo Nadal a todos. Hoxe hai os laninenses do ano. Falta compromiso. Falta compromiso, perdón. Falta compromiso. Sí, primeiro, se me permiten os compañeiros de pleno. Primeiro, creo que o Goberno é un rogo debería valorar que, como somos representantes públicos, pois que o mellor estar, non digo no xurado, pero sí que se nos convida a estar presentes no xurado dos larinenses do ano, creo que non estaría de máis. Eu non digo participar nas votacións sequera, pero que se nos convide. Somos representantes de miles de veciñas e veciños. Que o teñan en conta esta petición. Despois, cales son os plazos previstos para o aumento da plantilla da policía nos gustaría ata os límites legais de máximo de axentes, porque estamos en cuadro, nunca mellor dito, e é unha... Paco, se tes que marcha. E é unha necesidade perentoria que creo que, porque hai un ruxe na rúa de alarma social de inseguridade, que a verdade é que o noso grupo nos ten... Eu non digo que sexa verdade, pero sí é certo que hai este ruxe na rúa e tennos preocupado. Despois, en que ano consideran posible en Lalín que teñamos pistas de atletismo, se teñen algún tipo de folla de ruta, previsión, porque sí que creo que é unha demanda importante. Non me río, eu digo absolutamente de verdade, creo que é necesario. Non río, eu simplemente digo que... Non o dixen por vostede, dixen por outra parte da bancada. Pero sí que creo que é unha necesidade porque hai moitísimos rapaces e rapazas que practican atletismo en Lalín e teñen esta necesidade. Despois, isto digo yo a Concelleira de Deportes, pero tamén o traslado
ao señor que ve os plenos dende un ordenador ou un despacho, si lles consta que volve a haber goteiras no Lalín Arena. Estes días que choveu moito, a min o que se me traslada dende parte de practicantes de diferentes clubes deportivos é que volveron a haber goteras no Lalín Arena. Despois, ademais de felicitarlle a todas as festas, o ano 26 que sexa importante, etc., solidarizarme cos veciños que escoitan en bucle as panxoliñas durante tantas e tantas horas, que seguramente despois do Nadal necesitarán algún tipo de complemento para superar esta situación. Nada máis, moitas gracias. Hoxe temos o lalinense, bueno, respóndoche, o do lalinenses do ano, por min non hai ningún problema, vamos a mirar como podemos facer, e se cadra, nós tampouco votamos, ou igual podes estar con voz, pero sin voto. Nós tampouco votamos, entón, estar con voz sin voto non me parece mal. Con respecto á policía, decir que agora entran 3 policías novos, máis outro que nos toca de mobilidade, que son 4 novos, ou sea, son 3 de oposición, máis un que nos toca de mobilidade, son 4, máis si fixemos o que dixo Anxo, e pedimos ya a súa delegación do Goberno unha medida especial para poder convocar máis plazas. Entón, a súa delegación do Goberno remiteunos a outro departamento onde tiñamos que fazer a petición no Ministerio, fixémolo, e estamos á espera de que nos digan se nos autorizan. Se nos autorizaran a meter máis guardias, meteríamoslo sin dudalo, habilitaríamos presuposto e listo. O problema é que de momento aí estamos agora con estes 3 que entran, ou 4, pois 3 máis 1, 4, non podemos meter máis, salvo as xubilacións. Entón, os que se xubilen, sí que aí podemos meter, pero non podemos meter máis, senón o que faríamos é que sacaríamos 5 ou 6 plazas dun golpe, se nos autorizan. Mandamos ao Ministerio, Anxo, se estés alá, contactos, fai a gestión oportuna para que nos digan que sí, porque o subdelegado de Goberno mandounos a córner, díxome, pedide ao Ministerio a tal departamento, e nós fomos ben mandados e pedimos ese departamento. Non, nós nunca dixemos nós nunca dixemos eso, simplemente nós nunca dixemos que era a incompetencia de Rafael Cuíña, dixemos que era o problema de pasar máis tempo pactando co Bloque Nacionalista Galego e máis co PSOE. Perdiades aí moito tempo en vez de perdelo noutras cousas. Ben, hoxe temos o do Lalinenses do ano, que supoño que estades todos convidados o que queira vir, e logo hai os concertos estos de Nadal, un da banda de Vilatuxe e outra banda de Lalín, e creo que non queda máis. Bueno, e despois o de fin de ano, pois argallou aí Pepe Primo e máis Begoña un pequeno, hai unhas orquestas, pois se queredes ir pasar ali o fin de ano, que fará moito frío, que eu prefiero tomar as uvas pois na casiña o quente. Así que, sin máis, feliz Nadal a todos e vémonos para o presuposto non, para o ano que ven. Gracias.